comunicación, que ten na orde do día 10 puntos. O primeiro é a dación de contas das resolucións da Alcaldía, da resolución 214/2025 do 21 de febreiro de 2025, a resolución 350/2025 do 20 de marzo de 2023. Alguna cuestión? PSCT, BNG, PSOE? Pasamos ao seguinte punto. Dación de conta do informe de morosidade PMP, cuarto trimestre 2024. Alguna cuestión? PSCT, BNG, PSOE? Nada. Terceira dación de contas do persoal eventual. Bueno, aquí, como sabemos, a lei permite ter dos eventuales e estamos ahora mismo nesa franxa. Alguna cuestión? Nada. Bueno, moi ben, pasamos ao seguinte punto. Cuarto punto, dictamen da proposición da Alcaldía de aprobación inicial, exposición pública da modificación puntual no sustancial número 2 do Peixón. Bueno, pois tal e como explicamos en comisións, a modificación céntrase nas ordenanzas do Concello N2, extensión núcleo rural, e N1, suelo de núcleo rural tradicional, e nas ordenanzas de suelo urbano consolidado U3 e U3A residencial, de baixa densidade en tipoloxía exenta. Os obxectivos da modificación non sustanciais número 2 son: primeiro, permitir unha maior flexibilidade na implantación das edificacións principais dentro da parcela edificable nas ordenanzas antes resinadas, permitindo a súa implantación nos 50 primeiros metros. Sabedes que hasta agora eran os 25 primeiros metros. Pois chegamos hasta o 50. Como dicía, 25 primeiros metros que regulaba o actual plan. Dita modificación realízase dadas as necesidades observadas na cidadanía polo cambio tipolóxico das edificacións, que maioritariamente son de planta baixa. Polo tanto, desta maneira, teñen máis ocupación do chan, máis aproveitamento. En segundo lugar, permite a implementación de cubertas planas na ordenanza N2, extensión de núcleo rural. Agora mesmo é unha demanda dos veciños o poder implantar en extensión non tradicional as cubertas planas, polo coste e pola estética, tal e como se viña permitindo, ata a entrada en vigor da actual Lei do SO 2/2016. E el tercer punto desta modificación non sustancial, que se elimina a prohibición de edificar en parcelas en función da pendente natural da mesma. Ata agora a pendente máxima era dun 30%, non poidendo edificar en parcelas que sobrepasan ese 30%. Isto producía un agravio comparativo, varios agravios comparativos, en parcelas coa mesma calificación, sendo un mero condicionante físico ao diseño arquitectónico da vivenda. A construcción proxectada terase que adaptar á realidade físico do terreo. PSCT? Sí, bueno, xa comentamos nas comisións que estas tres cuestións, quitando o tema da pendente, que fora comentaran os compañeiros que podía ser un pouco máis controvertido, a nos parecenos de sentido común e que veñen a facilitar un pouco o que as novas formas de construcción, que, bueno, polo que sexa, son as cubertas planas e as vivendas de planta baixa. Entón, nós non temos obxección a este punto. Imos votar a favor. BNG, por favor. A nosa modificación 2 de flexibilización de parámetros urbanísticos, en principio sí que nos parece ben intencionada, pero tamén é certo que nos gustaría dicir que nos resulta difícil prever o impacto real que pode ter no territorio, polo tanto, vámonos a abster. PSOE, por favor. Pois nada, pouco que decir ao respecto. Consideramos que son medidas que veñen ao caso porque, bueno, facilitan e amplían as opcións da veciñanza do noso Concello. Por tanto, imos votar a favor. PSCT? BNG? PSOE? Bueno, pois procedemos á votación, pero, bueno, en calquera caso, aclarexar que, bueno, xa falamos tamén en comisións, que unha vez que se otorgue a licenza, tamén ali ten que cumplir cos condicionantes. Me refiro a isto que falábamos do 30%. Procedemos á votación. Votos a favor? 14 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 3 abstencións. Por lo tanto, queda aprobada. Pasamos ao seguinte punto da orde do día.
que é o punto número 5, dictamen da proposta da Alcaldía, aprobación inicial e exposición pública da modificación puntual non substancial número 2 do Peixón. Bueno, o que se pretende con esta outra... Sí, perdón, número 3. O número 2 acabamos de votar. Perdón, número 3. Modificación no puntual, do Peixón número 3. O que pretendemos con esta outra modificación é adaptar o réximen de fora de ordenación do Peixón á actual normativa urbanística, favorecendo así aos veciños nas obras que poderán realizar na situación de disconformidade co planeamiento. Nesta situación, ademais das actuacións e obras permitidas polo Peixón, mantemento e conservación, poderase executar todas aquelas obras que permita a ordenanza de aplicación, é dicir, a ordenanza do Concello de Teo. Afectamente, fundamentalmente, as edificacións existentes a entrada en vigor do plan que incumplan alguno dos parámetros de aplicación, como pode ser, por exemplo, a altura, a distancia con lindeiros, edificabilidade, ocupación en planta, frente mínimo, etc. Todo, lóxicamente, insistimos, axustado ás ordenanzas de aplicación. PSCT, por favor. Sí, non dubidamos que seguramente quen redactou que foi abaixo non urbanismo o informe, seguro que teñen un montón de casos concretos na cabeza que dan pé a esta ordenanza. Non nos vamos a opoñer, pero en este caso ímonos a abster porque efectivamente cóstanos coa redacción como está, sin ver caso por caso, cóstanos ver realmente a aplicación real da ordenanza. Entón, bueno, en este caso ímonos a abster. Benegá, por favor. Bueno, nós sí que é certo que abrimos un pouco máis polo miúdo, porque nas comisións só tuéramos 2 días para ler todos estes documentos, que son bastante grandes. Entón sí que é certo que atopei algúns fallos que sí que tendes que corrixir antes de aprobalo. Por exemplo, o artículo 48, na modificación que vos propoñedes, no punto 3, decides as causas determinantes da situación de desconformidade co plan xeral sen afectar negativamente a dereitos de terceiros e que poderán ser de recuperación progresiva da desconformidade co planeado. Non, é que a conformidade, recuperar a conformidade. Se non facemos unha norma para recuperar algo que está desconforme. Eso é un pouco extraño, eso debería desmodificalo. Despois, no artigo 101.1, actuacións de ampliación eliminades que en edificios que presentan elementos fora de ordenación, as ampliacións só procederán se se executan simultaneamente as obras da adecuación destes. Nós non entendemos por que se elimina a obriga de mellorar as cousas que están desconforme coa ordenación, xa que se solicita unha licencia de ampliación. Entón, tería lógica que o Pexón solicite que se justifique porque non se atallan os problemas coa ordenación ao facer obras deste tipo. E incluso permitindo ter a obriga de atallar este problema por un criterio de proporcionalidade económica, non se estaría facendo. E en canto ao contido xeral das modificacións, pois non entendemos moi ben por que se refán artigos redactando varios parágrafos onde casi non se matiza o que di a lei do solo, porque para iso facemos referencia directamente á lei do solo e xa cada vez que modifiquemos a lei do solo o Pexón se vai ter que adaptar. Non sei como, polo menos como o vemos. Bueno, xa comentara nas comisións que nos vamos a abster, estos erros sí que debería descorrexilos, polo menos penso eu. PSOE, por favor. Bueno, nos este apartado sí que o atopamos un pouco máis ambiguo que o anterior, por tanto, ímonos a abster. PSCT, por favor. Bueno, perdón, podo falar eu? Vou a contestar, perdón. Bueno, vamos a ver, esta modificación, xa decimos, non é modificar o Peixón, a propia palabra o di, modificación non sustancial, e para intentar modificar un Peixón é un calibre de outro tipo. Non digo que non houbera que facelo, por suposto, porque a mí tampouco me gusta o Peixón que temos en Teo, pero estamos falando de cousas distintas. Esta é unha modificación non sustancial, como indica a propia palabra, para intentar beneficiar aos veciños, tras la observancia dos datos no Departamento de Urbanismo. Evidentemente, se hai unha rata, corrixirase, pero os artigos que están aquí están íntegramente revisados e propostos, xa o dicen en comisións, polos técnicos do Concello, concretamente do Departamento de Urbanismo. PSCT, Benegá.
en ningún momento falei nada de modificar o pexón a nivel xeral, estou falando do que vos estades planteando aquí, o artigo 101.1, actuacións de ampliacións eliminades, cos edificios que presenten, co fai un técnico, me dá igual, pero non estamos de acordo con isto, porque os elementos que presenten fora da ordenación, cando se pide unha licencia para adecualos, pois non obliga a que se arreglen. Eu entendo que se se fai unha obra moi pequena, pois económicamente non compensa e non hai por que obligar a un veciño a arreglalo se lle vai a superar a cuantía da obra nova, pero se vas a facer unha obra, pois entendo que terías que corrixir conforme a ordenanza. Por lo menos nós tamén consultamos a técnicos e é a opinión que nos desprenderon. Simplemente diferencias de opinión. PSOE, por favor. Bueno, pues vamos a ver, es que si no marcamos una línea, que en algún lado ten que estar, evidentemente non podemos otorgar a licenza. Simplemente por eso, vamos, é un pouco de sentido común. Eu non discuto o criterio dos teus técnicos, pero estos son os que están aquí día a día, os técnicos do Concello de Teo. Bueno, procedemos á votación. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 8 abstencións. Por lo tanto, queda aprobada. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. Dictamen da proposta da Alcaldía de desestimacións de alegacións e aprobación definitiva da cesión gratuita á Sociedade de Vivenda Pública de Galicia da parcela Saur 2, Urbanización As Galanas, para a construcción de vivendas de promoción pública. Bueno, todo o mundo entendo que aquí está ao tanto de que hubo unha alegación por parte de algúns veciños da urbanización, o cal é lícito, e agora temos que resolverla en pleno. Entendo que todos tedes os informes do arquitecto, e o primeiro da secretaria tamén, e, bueno, en esas alegaciones, entre outras cousas, o que falan é de que, bueno, os futuros propietarios, que non sabemos quenes van a ser, pois que se les obrigue de alguna forma ou con alguna cláusula a pertencer á agrupación de propietarios. Eso legalmente non é posible, porque choca frontalmente contra a lei de propiedade horizontal. Esa lei non contempla a obriga de pertenza a agrupacións de propietarios, sendo a obriga a pertenza a comunidades de propietarios, que son dos figuras completamente distintas. Dado o carácter voluntario da pertenza e agrupación, non se pode, sería ilegal, non podemos conveniar isto. Aparte de que, bueno, esa obra coa Administración Autonómica, dadas as súas repercusións ante terceros, non sería posible. No obstante, estas alegacións son cuestións que nada teñen que ver coa cesión en sí da parcela, co que se está discutindo aquí. Son, pois, bueno, plantexan, aparte desto que acabo de falar, que queren atar a pertenza. A ver, eu como veciño, a lo mellor o podo entender, pero evidentemente aquí non estamos como veciños, aquí estamos como servidores públicos. Evidentemente, eso non podemos poñerlo en ningún plego, porque sería ilegal, como ben digo. Despois plantexan que, bueno, que non hai contesta a todas as alegacións, a todas e cada unha, que está a disposición de todos os veciños desde o Departamento de Urbanismo. Plantexan que, bueno, xa mo plantearon a mí nunha reunión, que fixera unha piscina para que así non fora na súa piscina privada. Esas cuestións, desgraciadamente, que temos que apelar a xente, pois, mira, tamén pasa na miña urbanización. Polo que sexa, alguén ten chaves, entra ali, xente que non son propietarios e que non pertenecen, pero, bueno, iso hai que combatirlo de outra maneira, non facendo 13 piscinas. Porque, claro, somos 13 parroquias e todas teñen os mesmos dereitos. Despois plantexan o tema do aparcadeiro. A ver, eu non teño ningún problema, e así yo transmitín, en a parcela municipal convertirlo nun aparcadeiro. Cando este finalizada a obra, se o precisa, non hai ningún problema. Pero, bueno, tamén se contesta no informe do arquitecto, todo eso, tanto os servicios de alcantarillados e demais, ben fundamentado xa pola propia lei, o sea, xa ben determinado o número de plazas. Plantexan outra cuestión, que aquí algún de vos xa tamén plantexastes, que pasa se non executan a obra. Bueno, pois o que pasou tamén na época de Bipartito,
tiveron o tempo a parcela na seu dispor e non fixeron ninguna obra. Entonces, esa parcela volveu ao Concello. Aquí pasaría o mesmo. Bueno, coa diferencia de que, bueno, quere dicir, xa o tempo de que contraten un proxecto, eso xa marca como un impasse. Despois, comenzan os seguintes, digamos, plazos e cuestións a contar. Pola miña parte, pouco máis que clarexar. PSCT, por favor. Sí, entendo que estamos votando todo xunto, é dicir, que non se desestima e se aproba. Vale. Bueno, é verdade que ti centras moito no punto número 1 do que eles plantexan. Non poño en dúbida que, claro, que non se pode obrigar a ninguén a formar parte da agrupación, eso é evidente, pero é verdade que logo os outros puntos, hai algúns puntos que, bueno, eu creo que sí que se poderían ter en conta, e iso xa é máis unha cuestión política e de xestión de quen está neste momento no goberno, de chegar a un acordo cos propietarios, ou, bueno, con a, como lle chaman, agrupación de Campos de Mirabel, non? Porque, quero dicir, que desestimemos agora isto por ese punto número 1 que ti plantexas que é imposible, que é inviable, non anula que hai aquí algunhas cuestións que eles plantexan que son interesantes a ter en conta, non só a das plazas, que xa é a máis doada de facer, sino outras peticións que están pedindo, todo o tema de augas, que sabemos que hai problemas en Campos de Mirabel, non é menor que o comenten, porque é certo que leva habendo moito tempo, está mellor a cousa, pero as novas vivendas poden vir a traer un novo problema, ou así o viven eles, e é lógico que o vivan así. Entón, bueno, creo que é basicamente unha cuestión política de quen está agora mesmo no goberno xestionar estas peticións e non desestimar hoxe as alegacións e que queden aí, non? Benega, por favor. Nos, bueno, entendemos a preocupación dos veciños, nos tamén temos unha preocupación grande que dun terreno resultante dun 10% do que fan as empresas constructoras, pois que lle toca ao Concello, pois que ao final non quedemos con nada, nin siquiera cun baixo para facer unha casa común ou dotación pública, non? Pero aparte deso, pois en cousas que evidentemente estamos de acordo cos veciños e en outras que no que comentas tú que poden ser máis alegales, pois bueno, se podían intentar modificar as alegacións para que tuveran unha certa legalidade, digamos, en vez de desestimalas todas xuntas. Pouco máis que decir, a verdad. PSOE. Ben, nos concordamos co resto de compañeiros en que, bueno, hai algunhas das alegacións que sería doado escoitar e intentar concordar. Pensamos que antes de nada, indicar que, por suposto, estamos de acordo ca cesión do terreno e ca construción de vivendas de promoción pública. Pero sí que ao mellor tería sido máis doado que se falase antes cos veciños para evitar que se chegase a ter que presentar alegacións e para intentar solucionar isto antes de chegar á cesión. Imos a absternos. Bueno, pois a ver, clarexar que toda a vontade deste Executivo local é atender aos veciños, indudablemente. Me debín de explicar antes mal, porque acabo de dicir que todas estas alegacións, nin a primeira, ten que ver coa cesión, é con posterioridade. Fíxate hasta que punto é alegal esa cláusula primeira da que falo na primeira alegación, que teñen ali un bloque de vivendas enteiro que non pertence a esa agrupación. Fíxate hasta que punto. De feito, isto o falamos cos veciños na xuntanza. Evidentemente, aquí temos un problema de vivenda, que non podemos perder o obxectivo, que é importantísimo, a vivenda pública, que temos a sorte, a fortuna de que vai vir para Teo. E, bueno, volvo a repetir, non podemos perder o obxectivo. Esa parcela é de titularidade do Concello. Esa parcela xa estuvo noutro momento cedida, non é a primeira vez. Éramos gobernos completamente distintos e todos non nos pareceu ninguna mala idea. A verdade, o resto de alegacións es que as temos que rechazar porque non ten nada que ver co que a cesión en sí. Se difumina en outras cousas e perde a esencia. Eu non digo que non entenda os veciños. Por suposto que sí. Que teñen un problema de aguas. Home, dimo a mí que hai un trozo de tubería sin acabar. Claro que o sabemos, verdad, Cerqueiro? Bueno, xa o rematamos, pero
Evidentemente, estaba sin rematar, pero non agora, isto xa viña de atrás. Por lo tanto, sinceramente, é con ánimo de, pois eso, de fixar poboación, de que a xente teña alternativas. Moitos de vos me preguntasteis moitas veces polas vivendas. Insisto, para tranquilizar tamén os vecinos, é vivenda pública, non de protección oficial, porque nesa xuntanza falouse de un pouco de todo. Entón, bueno, espero que ese grupo de veciños, os futuros, quero dicir, buenamente queran formar parte desa comunidade, pero non podemos obrigarles. Esa é a razón, nada máis. PSCT. No, nada máis decir que precisamente a complicación, entre comillas, que ten a votación é que nós estamos a favor da cesión da parcela. Penso que non hai aquí ninguén, porque isto xa se trouxo a pleno, que este en contra da cesión, pero é verdade que habendo unhas alegacións veciñais, pois entendemos que hai un problema político que, bueno, nos corresponde a todos atallalo do mellor xeito posible, pero sobre todo a vos que sodes os que tedes responsabilidade neste momento. Entón, como un pouco confrontadas as nosas opinións con respecto ás alegacións e a parcela, en este caso ímonos a abster. Se só votáramos a cesión da parcela, por suposto que votaríamos novamente, como xa fixemos no seu momento, a favor. Benega, por favor. Bueno, nos para aclarar que antes, para que non se generen dúdas, nos estamos a favor da vivenda pública. Hai que recordar tamén que isto vai ser o inicio da construcción de vivenda pública despois de non sei cantos anos de goberno do PP, por fin. Está genial que veña ateo. Nos dá pena que non nos quedemos absolutamente nada desos 2.000 metros de parcela que cedemos, nin siquiera cun baixiño, pero por todo o demais, evidentemente, estamos a favor da vivenda pública. O Concello ten que medrar e a xente ten que ter vivenda. Eso non quita que os veciños de Campos de Mirabeis teñan razón en certas preocupacións que lles atinxe. E a eso lle tendes que dar resposta a vos como goberno municipal. Non ímonos a abster, porque tampouco valdría de nada outra cousa, pero escoitadeos, falade con eles, tranquilizadeos, e sobre todo non acompañadeos en todo o proceso, porque, como dio o informe técnico, dice que as alegacións non deben ser interpretadas como unha impugnación ou cesión da parcela, senón como un mecanismo de supervisión e control sobre a adecuación do proxecto, pois axudemos en que ese mecanismo de supervisión e control sexa efectivo. PSOE? Bueno, pois creo que me volvín a explicar mal. As alegacións, unha vez que as presentan en bloque, teñen que contestarse todas en bloque. Volvo a insistir no tema. Son cuestiones alleas totalmente e de índole, se mo permitides, aínda que eu teña vontade de axudar aos veciños, como ben saben, que estuveron conmigo reunidos, como ben saben, son de índole privada. Non hai máis volta. Non é unha cuestión de querer favorecer ou desfavorecer a ninguén. Todo o contrario. Levamos vivenda pública para ali, que no social, e levamos que, bueno, que tamén haberá que facela en algún lado, pero, bueno, eso xa o vamos a deixar dun lado. Aquí o que plantexan son cuestiones privadas, nada máis. Cedemos a integridade da parcela para o máximo aproveitamento, que é do que se trata. O Concello non precisa máis zonas verdes para cortar e demais. Tamén me dicían, e eu lles dicía, oye, si me dades os xardíns, eu que non nos queremos para nada, sinceramente, pero os recepcionamos e os facemos o mantemento. Porque, claro, eles alegaban unha serie de cousas que eu como veciña os entendo e que, ademais, eu teño na miña propia urbanización, pero, evidentemente, son cuestións de índole privada. E aquí o que estamos falando é cuestións de ceder unha vivenda pública e non podemos poñernos de perfil, temos que decir claramente sí ou non a Xunta de Galicia para que faga vivendas. Non vamos a falar do que prometen outras 500 millones de vivendas que aínda están ni siquiera, bueno, empezando polo precedente que estamos aquí vendo, que esa vivenda foi cedida, esa parcela, perdón, foi cedida no bipartito. Non sa que ven decir que fai a Xunta, facer o que promete, nada máis. Procedemos á votación. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 8 abstencións. Por lo tanto, queda aprobada. Moi ben. Pasamos ao seguinte punto.
O punto número 7, dictamen da proposta da Alcaldía de expediente de modificacións de créditos 7/2025. Bueno, aquí, como avancei nas comisións, todos tedes a documentación. Temos que mover diñeiro de unha partida para outra porque non contábamos en esa partida con esta sentencia. Tanto é así que non contábamos, estou falando de Aquafit, da empresa que explota as piscinas municipais e o ximnasio. Tanto é así que non contábamos con elo para nada e que eu descoñecía total e absolutamente ese xuizo. Vou a falar aquí un pouco, para entrar todos en materia, aínda que, hai xente por las redes facendo tal, que a mí me parece ben, por certo. O que pasa é que o que fai cousas, o que está disposto a dar, ten que estar disposto a recibir. Ese é o problema de sempre, para que se enteren ben os veciños. Pois vamos a ver. Con data 11 de marzo de 2025, chega unha sentencia ao Concello que interpón, como digo, Aquafit, na que dice, procedo a ler o que di o propio plego da sentencia. Antecedentes, primeiro, la entidad Aquafit Gestión SL interpuso recurso contencioso administrativo contra la desestimación por silencio administrativo de las reclamaciones deducidas en vía administrativas ante el Ayuntamiento de Teo en fechas 22 de mayo de 2019 y 15 de diciembre de 2021, por las cuales, en relación al contrato para la gestión del servicio Piscinas Municipales de Teo, se solicita al Ayuntamiento la actualización de las tarifas a abonar por los usuarios. Estas dos, que era o que eu che preguntaba a María en comisións, estas dos reclamacións non foron contestadas, foron entendidas como silencio administrativo. Aquí na propia sentencia, en el punto número 3, nos dice: y como medida de restablecimiento de la situación jurídica individualizada en lo que respecta al concreto periodo mayo de 2019-diciembre de 2023, condena al Ayuntamiento de Teo a abonar a mi representada, es decir, a la empresa, la suma de 376,15 euros como indemnización por los daños y perjuicios irrogados, cantidad a la que habrá de añadirse, no queda ahí, el interés legal del dinero devengado desde la prestación de la presente demanda hasta que se produzca su completo pago, con expresa imposición de las costas del presente procedimiento a la Administración demandada. Segundo, el Concello de Teo se opuso a la demanda con correspondiente escrito de contestación en el que solicitó la íntegra desestimación del recurso. Yo de este recurso y de esta demanda, que era lo que yo alegaba, lo que yo decía, no tenía ni idea, pero ni idea. De feito, tengo aquí un documento de traspaso que me deixou o propio exalcalde, espera que o encontre, con todos os asuntos, según él, pendentes. Aquí está a disposición vosa, firmado, está firmado, firma digital, concretamente 17 de xunio de 2023. Relata unha serie de puntos. 2.2. Punto 3. Procesos xudiciais. Liquidación contrato Aquagés. Todos sabemos o que é Aquagés, que é a empresa que levaba o auga aquí. Recoñecida por Viacua a débeda co Concello de Teo por 704.665,31, en discusión, pendente, declaración de sentenza, patatín, patatán. Seguinte punto, Toisal. Non quedan procesos pendentes, carece de licencia de actividade para explotar a canteira. Consultar coa secretaria. E se pasa ao punto número 4, que é obras e licitacións pendentes de subvencións. A mí en ningún momento, ni por escrito,
ni verbalmente, que era o que nos decíamos na nosa nota de prensa, o alcalde saínte me di, mira, hai isto, eu non vou entrar na decisión que tomou, porque de feito preguntei a dos habilitados nacionales por que non se contestaron, pero bueno, un pouco para saber que foi a línea que se seguiu de defensa, porque pode corresponder un pouco tamén a unha estrategia. Elas, o único que me din é que elas non tenían indicación ni de contestar os escritos ni de facer nada. Eso é o que me din. Claro, de aquelos barros veñen estos lodos e agora me encontro con que temos que pagar isto que hemos feito un estimado de 106.000, pero que pode ser moito máis, porque aí acabo de ler a sentencia do xulgado. Entón, claro, o que non pode ser é iso, que encima se conteste en redes, non, é a culpa compartida. De culpa compartida, absolutamente nada. Eu agora vou a comerme isto, igual que me como outras moitas cousas. Pero é moi distinto, se me hubiera dito, mira, hai isto, poderíamos prever, oi, a lo mellor, que non estou dicindo que tampouco o contemplásemos ou deixáramos de contemplar, o que estou dicindo é que por responsabilidade, porque ao final a quen fastidias é aos veciños. A mí non me fastidias, porque además a mí non me doen prendas, eu saio e o explico. Despois fai unha aclaración torticera que si para que non nos fixeran tal un bo acordo, que si 50.000 por aquí, 50.000 por ali, hombre, era mellor estar calado. Despois, isto de que na páxina web que si se contesta ou se deixa de contestar, non. Na páxina web plena transparencia. Se lle di aos veciños que é moi distinto o que pasa cos seus impostos. Non nos olvidemos que non estamos falando de 20.000 euros, E, bueno, Iberbigracia, 8 del 6 de 2023. Web institucional. Sí, o sabías. Bueno, hai moitas máis. Te traigo esta porque foi a última. O Goberno municipal responde ás acusacións do PP en relación ás obrigas contra incendios. Isto é contestar desde a web institucional a un grupo político. O que nos fixemos foi informar. Réstecete, por favor. Non sei se esqueciches que estabas falando con María en vez de con Rafa Sisto. Eu facendo caso aos teus consellos, hai, non sei, uns cuantos plenos que nos dixeches que nos quitáramos de Facebook, literal, dixeches que aquele era un estercoleiro, eu fixenche caso, Lucía, eu non teño redes sociais nin as consulto. Entón, entereime, obviamente, deste conflicto, mas tamén lín a prensa. Pero da igual, non me fixo falta de a prensa, porque teño os papéis fotocopiados, por tanto, lín a sentenza, como liches ti, tamén lín as datas de notificación. Entón, aquí hai un conflicto, que é un conflicto entre unha institución, que é o Concello de Teo, e unha empresa que explota, pois en este caso, as piscinas municipais, que é a Aquafit, que consideran que se deben subir as taxas dos seus usuarios para equipararse con o IPC galego, bueno, a serie de condonacións que eles alegan. E hai un conflicto. O Concello de Teo considera que non. E é máis, eu creo que ti, en vez de decir que en 2 anos non te enteraches desto, deberías decir, ostra, que ben que o Concello de Teo defendeu que non se deben subir as taxas dos usuarios da piscina, eu tamén o defendo, porque ti tamén estabas nese pleno. Pero é máis, dá igual, ti non defendes, é dicir, ti propós que deberíamos subir as taxas. O que hai que facer cando hai un conflicto entre unha empresa privada e unha institución, en este caso, que non quixo ceder, é que o resolva a xustiza, e a xustiza resolveu, e efectivamente deu a razón á empresa. E vos fostes moi rápidos publicando na web municipal que había que pagar 100.000 euros, e alégrome que traigas a Viacua, porque cando Viacua ingresou o ano pasado 800.000 euros nas arcas municipais, nin se dixo no pleno, nin se dixo en ningunha web institucional, nin saiu na prensa. E alégrame que o traigas aquí, dixeno eu, e ti confirmáchelo, dixeno eu. Nunca máis se trouxo ao pleno eso. E máis, podemos preguntarlle ao resto de compañeiros. Entón, non pasa absolutamente nada. Houbo un conflicto e a xustiza resolveu. E eu defendo a xestión de quen tratou de defender que non se subiran as taxas. A ver se vos o conseguides en 12 anos non subir ninguna taxa. A ver se o conseguides. Benega, por favor. Por favor, silencio. Nos, sen entrar no medio da cuestión, porque, bueno, ao final é un conflicto entre un goberno saínte e outro entrante, sí que nos gustaría decir que
Non nos parece correcto a nota de prensa, o último párrafo da nota de prensa non é propia dunha institución, é propia de poñelo no PP, o resto da nota de prensa podo aceptar. O último párrafo é unha nota de prensa do PP, non é do goberno de Teo. Dito o cal, vámonos a abster porque evidentemente isto haberá que pagalo, pero tamén me xenera un montón de dudas, porque eu non sei a data do requerimento que lle chega ao Concello, nin as datas desto todo, nin tampouco sei se se pode volver a recurrir. Entón, o que entendo é que o dades por bo, sin posibilidade de recurso. Non sei se hai posibilidade de recurso ou non. PSOE? Sí, bueno, eu tampouco vou a entrar na discusión previa e tamén concordo en que non me gustan as formas na páxina do Concello. Por outro lado, sí, tamén me pregunto se non hai posibilidades, se xa falamos dunha cantidade exacta, se non hai posibilidade de recurso. E tamén me gustaría saber por que se escolleu esta partida para facer o trasvase da cantidade. Bueno, pois por ir respostando, me parece moi ben o que pensedes con respecto á nota de prensa. A ver, esos son criterios dispares, cada un pode ter o seu. Eu creo que a transparencia é un bon criterio, un bon compañeiro. Me preguntabas pola data, o 27 de febreiro de 2023 chegou a demanda. O 15 de marzo, a demanda, estaba o anterior executivo todavía gobernando. A sentenza chegou aquí o 15 de marzo de 2025. Consultados os asesores legales, o que me dixeron é non tes escapatoria porque hai un incumplimento manifesto dos pliegos, o sea, o Concello incumpleu os seus propios plegos, o dice aquí expresamente a revisión de tarifas, e se non habría que haberlo puesto en los pliegos ou atarlo de outra forma, María. Es que isto non es de que quién va máis listo ou es máis listo ou menos listo. Isto va de legalidade. E se ti mismo sacas unos plegos donde dices que tes que revisar os prezos, home, pero es que me parece irrisorio que digades eso. Unha institución que se precie ten que cumplir co que ela mesma se marca e marca aos demás. Sino, como lle vas a exixir absolutamente nada a ninguén? É que non ten sentido. Bueno, eso con respecto ao que comentabades. Ti me acabas de decir que gañachedes un pleno, efectivamente, que aquí se falou varias veces de Aquagés. Cando ti o preguntaste non estaba ingresado, estabas confundida además porque decías que o remanente positivo obedecía a eso. No, o remanente positivo computará esos 800 e pico mil euros en este exercicio, no anterior. Eso por un lado. O que ten que facer unha administración é cumplir coa súa obriga, senón como vai pedir aos veciños e aos demais que cumplan coas súas obrigas. Mo podes explicar? E, además, non vai aquí de marear as empresas que teñen que explotar a piscina. Vai de que vos decidíchedes que eu non o critico, non o critiquei en ningún momento, decidíchedes non contestar, os funcionarios tampouco saben por qué, pero, bueno, o decidíchedes e hai que respetarlo. Eu non estou dicindo eso. E non me fales de pleno, ni empeces, porque además é que é pouco hábil facer iso. Primeiro, porque deixades en evidencia a vosa capacidade nula de negociación. Pagades 50.000 para evitar esa demanda e despois cae a demanda. Hombre, é un pouco raro, sinceramente. Eu eso ni siquiera o había sacado. Eu o que estou dicindo é que en febreiro de 2023 chegou unha sentencia, bueno, ou en marzo, pero que se presentou no xuzgado en febreiro de 2023, e cando facemos o traspaso de poderes, a mí ninguén me di, mira, Lucía, tes isto tamén pendente, eso é do que se os acusa. Non estamos dicindo absolutamente nada máis. E, además, te acabo de leer, que o poño a disposición tamén de todos os veciños e de vos, por suposto, o traspaso de poderes que fixo o alcalde. Cando fala no apartado sentenzas, me fala de Aquagés e de Toisal, non me fala de outra cousa. O podedes ver, está asignado, porque además, mira, se non estuviera asignado, poderíamos decir, bueno, igual lo inventou. No, está asignado por él.
Iso é unha cousa comprobable, tangible. PSCT. Descoñezo o motivo, non falei con el deso realmente, non tiña constancia dese papel asinado, eu sí que tiven algunha reunión con algún concelleiro que está aquí presente, nin sei, non dubido dese papel. Descoñezo o motivo polo cal Rafa non o deixou aí escrito. Ahora, tamén é cuestionable que en 2 anos ti non te sentes a falar, porque eu non estaba nesas reunións, digamos, con servizos xurídicos, pero sí que son consciente de formar parte do equipo do goberno e de que aquí, unha vez ao mes, viñan os servizos xurídicos a poñernos o día. Entón, home, en 2 anos, vale, Rafa, mal, non che dixo nada, fatal. Hostia, en 2 anos, Lucía, eso é que a xente lle costa creer que ti agora as veñas con este discurso de que eu non sabía nada. Ben, pero é difícil de creer tamén eso, comprenderás, porque a xente pregúntase, hostia, pero en 2 anos non falou co abogado, ninguén se sentou con ela a decir, no, quero decir, e obviamente eu creo que xa eso non lle correspondía a Rafa, que Rafa cesou. Quero decir, obviamente non va a estar Rafa dicíndote, no, quero decir, eso é, terás que poñerte en contacto e dicir que procesos administrativos están abertos, como podemos atallar, quen o está levando, que personal, non o sei, ni siquiera sei como tes que facer, eso sí que é unha xestión política túa. E claro, que saias dicindo que non o sabías, aí é onde eu creo que te deixas a ti mesma en evidencia. Agora, é unha puñeta, eu non estou contenta de pagar os 100.000 euros, pero estou orgullosa de ter defendido que aquí non se suban as taxas. E é máis, se hai 2 anos ven aquí a este pleno unha subida de taxa cos mesmos concelleiros que estáis agora, estou segura que vos non aprobaríades unha subida de taxas. Estou completamente segura, porque non se aprobou ningunha, estando vos na oposición. Non se subiron taxas e non aprobaríades vos a subida de taxas. Outra cousa que cando estades no goberno e con maioría a cousa vai cambiar, vaya si vai cambiar. E con respecto ao cumprimento dos pregos, Lucía, agora mismo neste concello probablemente non sei os pormenores, pero hai contratos, poñamos o do lixo que veu aquí o ano pasado, este mismo pleno, donde tamén habería, e ao mellor se van a xuizo, tamén lle gañan o concello. Eu non vou a dar ideas, non me vou a poñer aquí a dar os pormenores, pero é verdade que ti estarás conmigo en que hai cláusulas dos pregos que tampouco se están cumplindo agora mismo. Agora mismo. Non están cumplíndose polas empresas. Tivemos aquí o ano pasado o exemplo dos traballadores do lixo. Entón, bueno, pois foi, quero decir, perfecto. Donde creo eu que está o erro? Que en vez de sair a defender a defensa dos usuarios das piscinas e a non suba de taxas, saíes a decir con esa vosa obsesión, que xa ninguén se lembra do outro concello máis que vos, do outro goberno máis que vos, que esa vosa obsesión, que mal o fixemos. Pero os 800.000 euros de Viacua non o dixestes. Pois publicadeo na web municipal mañá. Publicadeo, non o vades publicar. Eso sí, de interés dos veciños. Eso sí, non é unha nota de prensa partidista. Aquí ninguén negou nada. Bueno, vamos a seguir co pleno. Comunicar que hai un ingreso de 800.000 euros porque o goberno de Teo, ni siquiera digas que foi o anterior, gañou unha sentenza de 800.000 euros e interés dos veciños. E máis, eu creo que podería ser incluso empoderar aos veciños. Benega? Bueno, eu, sin querer entrar no fondo da discusión, sí que me chama a atención porque os servicios xurídicos que había non a avisaron, porque eu entendo que no tempo que leva usted a alcaldesa, pois en algún momento falou con eles. A ningún dos presentes se lle ocurriu decir que temos cousas sobre a mesa, porque hai a negligencia de todos, non é só duns, PSOE? Pendiente de saber por que se escolleu esta partida para facer o movimento de... Bueno, porque a consideramos e además ten que ver porque é a de deportes, por eso mesmo. Bueno, porque é a que consideramos, eso forma parte da xestión do equipo de goberno, evidentemente. Mira, os contesto tanto ao portavoz do BNG como ao portavoz a voceira de PSCT. Eu non me sento con esa empresa, porque non sei se sabedes, creo que non ha quedado moi claro, que leva 8 anos en precario. Entón, esa empresa ni vai a venir aquí a sentarse, ni van a explicarme absolutamente nada, porque eso se entende dentro dunha cousa que se chama traspaso de poderes, que se esqueceu, sino porque me dixo isto, igual que me di unha cousa, porque non me dixo a outra. O sea, que agora non intentedes desviar a atención, porque non nos vais a ir, es que non vai a sair. E a xente que te di a ti, a túa veciña e 2 amigas que che din eso, 500 están dicindo menuda desgracia. E aparte diso, non levamos aquí 2 anos, Estades facendo a conta mal, estades facendo a alta. No, hasta xunio este equipo non entrou.
Non levamos ni siquiera 2 anos. Bueno, eu preguntei as responsables xurídicas, tanto unha como a outra, entendían que me tiña que decir o alcalde, e elas non teñen por que facer un traspaso de poderes. E estes señores que están en precario desde fai 8 anos, evidentemente non van a venir aquí, sobre todo cando está licitado ese contrato. E despois, para continuar, non teñen relación conmigo ninguno dos xurídicos, es coa responsable xurídica. De feito, a miña sentencia me reenvía a secretaria municipal. Eu non falo con estos. Que dis que te parece un mérito incumplir os teus propios plegos? Pois non sei que empresas, que tipo de empresas poden vir aquí e que seguridade xurídica poden ter con un concello que te anima a incumplir os propios plegos que ti fais, porque nese momento o fixéchedes vos. Por certo, está en precario tamén. O próximo pleno espero que podamos traer a licitación. A ver, as empresas teñen dereitos, non só os funcionarios, as empresas tamén teñen dereitos, os funcionarios tamén, todos os sectores laborais teñen dereitos, non só algúns. Que ti te jactas deso e que te parece unha maravilla? Bueno, o de Aquagés non teño que decirlo porque vos o dixéchedes aquí por activa e por pasiva, se os aplaudeu, porque se unha cosa facedes ben, por que non? Por suposto que sí, por que non la vamos a poñer en valor? Pero iso pertenece á legislatura pasada. Xa o dixo o anterior alcalde por activa e por pasiva. Incluso plasmou aquí e o dixo públicamente, infinidad de veces. É unha cousa que é sabida por todos os veciños. Que ti agora partidistamente queres que diga eso, que é o único que, bueno, que os damos a enhoraboa, que os saeu ben, pois enhoraboa. Evidentemente, pero eso nos resta que a esos 800 e pico mil euros, ahora menos 100 e pico mil euros. Claro, vamos a ver, hai que ser serios e, sobre todo, palparse la ropa cando uno dice determinadas cousas. Porque non sei se te has dado conta, pero somos figuras públicas. E o que decimos, hai moita xente que o sigue. Entón, claro, bueno, hai que ser exemplarizantes. Xa sei que non vos gusta, pero é así a cuestión. Procedemos á votación. Votos a favor? Da transferencia, 9 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 8 abstencións. Por lo tanto, queda aprobado. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. Punto número 8. Dictamen da moción do Grupo Municipal do PSOE solicitando un pediatra para o consultorio de Cacheiras. Aquí xa vos adelanto que o Partido Popular ten unha emenda de engalga que vamos a proceder a repartir agora. Facemos un breve receso de unos minutos para que lexamos unha emenda, o explicarán agora, pero non é anulando o voso punto, é completando. Sí que teño unha dúda, porque isto non me parece unha emenda de engádega, isto parece outra moción. Porque unha emenda de engádega tendes que decir o que se añade e onde. Non presentades unha moción completa co voso anagrama. No, eso é un explicativo, pero, tío, que tens que mirar son os puntos que se... Por eso é unha moción de engádega. Claro, pero e como os seis, imos posto todos xuntos? O pon aí, ao final. Non o ves? Pensei que éramos acordos. Ah, no.
Bueno, pois agora os explico un pouco como vamos a facer. O Grupo Socialista defende a moción, despois se defende a emenda e se vota se aceptamos a emenda ou non e o texto con ou sen emenda. Vale. Perdón, pero teño as miñas dúbidas. Non sei se presentándonos unha emenda, unha moción, imos a aceptar que se modifique esta moción con unha emenda por moita maioría que teñades. É dicir, non. Son as reglas do xogo democrático. Vale, perfecto, Ti pero... como queras. Vale, A podes retirar, a podes defender, o que ti queiras. A ver, temos a mesma intención. Bueno, con matices. O que pasa es que, bueno, claro, hai que non só vale tirar contra que nos parece. Aquí temos que palparnos a roupa todos, os responsables os primeiros. Queres defender a... Sí, por supuesto. Ben, os socialistas de Galicia consideramos que a sanidade e o dereito á saúde é un dos pilares máis importantes da nosa sociedade. E como tal, creemos que é imprescindible dotar os centros de saúde de todas aquelas melloras, tanto materiais como profesionais, que precisen. Cando falamos de dereito á saúde, estamos a referir que todos os cidadáns temos dereito a ser atendidos por un médico no menor prazo posible, para ver así de resolver os nosos problemas de saúde, e moi especialmente os maiores e os nenos. No caso do consultorio de Cacheiras, que o que levamos, estáse a producir dende hai moito tempo unha situación que deixa en desamparo as familias da poboación infantil que está adscrita a este centro. A praza de pediatría deste centro de saúde está en precario dende hai meses, o que ocasiona perxuizos e inquedanzas ás familias que acoden ao centro cos seus rapaces menores e que se atopan con que uns días hai pediatra e outros non o hai, con que este si o hai non ten horario fixo e en moitas ocasións, dende o propio centro, ante a falta de facultativo, indican as familias que acudan ao servicio de urxencias do Hospital Clínico de Santiago. En febreiro do 24, o Concello de Teo confirmaba que o Centro de Saúde de Cacheiras cubriría en marzo de forma fixa a praza de especialista en pediatría, pero isto non foi así. Pese ás promesas e publicidade que se fixeron, o certo é que os rapaces e rapazas de Cacheiras non dispoñen dun servizo completo de atención pediátrica, senón dun servicio precarizado, no que cando hai sorte temos pediatra e se non toca hoxe, pois teñen que acudir ás urxencias do Concello máis próximo. De pouco sirven as familias as promesas que se fan desde o Concello e desde a Xunta de que cando teñamos o ambulatorio novo teremos máis servicios. Esta promesa é un futurible. As familias queren pediatra xa, atención pediátrica de forma fixa xa, porque a situación que están sufrindo é insostible. E merma moi gravemente a atención sanitaria dos pacientes nun núcleo con un censo de poboación infantil moi elevado. Con estes fundamentos solicitamos da Corporación de Teo o seguinte acordo: que se inste a Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia a que atenda a petición urxente de unha segunda praza de pediatra no consultorio de Cacheiras, para evitar a precariedade do servizo que se está a sufrir neste centro e que no caso de que se produza unha baixa ou calquer outro problema que afecte a un dos facultativos, poida ser sustituído ou complementado polo outro, paliando así a deficiente situación sanitaria que están a padecer os rapaces asignados a este centro de saúde. Bueno, agora abrimos o turno de debate sobre a moción tal cual de Maite. PSCT, por favor, do PSOE, quero dicir. Bueno, xa falamos en varias ocasións deste tema, estamos totalmente a favor da moción, imos votar a favor e, ademais, bueno, falouse moitas veces, non sei, os que seguimos en Cacheiras xa non sei moi ben ni por que seguimos, porque podería contarvos moitas anécdotas con 3 fillos e moitas amizades que teñen os nenos aí. Non se trata de que nos poñan pediatra puntualmente pola mañán, porque a veces ti non vas a un médico porque tes un catarro ou porque abriches a perna e teñencha que coser no momento. A veces vas ao médico, desgraciadamente, por procesos máis longos que requiren dunha atención máis constante, que requiren tamén dunha intuición que a veces ten o médico que te consulta todas as veces e que te vexa cada día un médico distinto e que ti como nai do paciente teñas que relatarlle cada vez, a veces 2 veces por semana, a un persoal diferente a problemática do neno, cando ti non eres especialista en sanidade, pero ya te estás haciendo a base de ter que contalo 20 veces ao mes, pois, home, deixa de ser gracioso
para pasar de ser dramático, e o que nos está pasando a moitas persoas que afortunadamente temos esa posibilidade, pois a veces temos que complementar desgraciadamente coa sanidade privada porque a pública non está chegando. E esta é unha realidade, insisto, non vou a contar aquí ningún drama persoal de ninguén, pero esta é unha realidade que está acontecendo por non ter un pediatra con regularidade en Cacheiras. Venega, por favor. Nos estamos totalmente de acordo ca moción, apoyarémola. E, bueno, o que pasa en Teo non deixa de ser un reflejo do que pasa en todo o país ca sanidade, no? Que isto se está destruindo e parece que non lle importa, pois en Teo sí que importa, e estamos totalmente de acordo, fai falta un pediatra e, sobre todo, de cara ao futuro, para o novo centro de saúde, que non só sexa un edificio, que tamén teña servicios. Cerqueiro, por favor. No, tes que defender a posición, non leer agora a moción. Vale, nada, que aquí hai un problema de base moi potente, moi importante, que usted non conta a verdade. Aquí o problema que ven, como ben sabe, ven de Madrid. Sabe o que é o MIR? Médico interno residente. Daí veñen as especialidades. Pediatría é unha especialidade en sanidade, verdad? Bueno, pois mentras dende Madrid a Galicia ou calquera outra comunidade autónoma do país España non lle den máis plazas, a Consellería de Sanidade non pode conseguir máis pediatras. Ese é un gran problema e usted o sabe. Entón, o gran problema que hai que ven aquí non conta a verdad. Conte eso, vale? Fará 2 semanas estivo aquí el número 1. Por que non lle dixo? Era máis importante darlle un abrazo, máis importante dicirlle que é moi guapo, en vez de falar dos problemas reales de Teo, non? De dicirlle que necesitamos máis pediatras. Non hai. Se houbera, non se preocupe, que a Xunta de Galicia os mandaría para Teo. Non sei se sabe, porque isto de que fala usted aquí, de que cando hai sorte temos pediatra, é outra mentira moi grande. Hai pediatra luns, mércoles e venres nos Tilos, martes e xoves en Calo. E esa pediatra, os luns pola tarde, tamén vai a Cacheiras. A maiores, o esforzo que está facendo a Consellería de Sanidade, a Xerencia de Atención Primaria en Santiago de Compostela, é solicitar os demais pediatras que veñan as tardes que poidan, porque tamén teñen vida, que veñan a reforzar o Centro de Saúde de Cacheiras. E é o que está pasando. Despois, tamén falaban ustedes de que os socialistas, que considerades que a sanidade, que é un pilar moi importante. Se é tan importante, por que lle poña o Ministerio de Sanidade nas mans de Sumar? Por que non queda o Partido Socialista co Ministerio de Sanidade? Despois, se tamén é importante para ustedes, por que cando estaban aí, sobre todo usted, portavoz do PSOE, que estaba aquí, levános aquí, ainda que fora a veces no goberno e outras veces na oposición, cando foi que iniciarse os trámites para que a Xunta de Galicia construa ese centro de salud, ese ambulatorio que dio usted, que sempre nos referimos a que cando teñamos un ambulatorio novo teremos máis servicios, esta é unha promesa, é un futurible, pois mire, é un futurible moi real gracias á alcaldesa, porque cando estaban ustedes, cando gobernaban os outros, sabe usted que as xestións estaban nun caixón, toda a documentación que fixo falta, que fai falta, para que a Xunta de Galicia poida crear ese centro de salud que todos queremos e que vai a mellorar a asistencia sanitaria neste concello, tiñan a documentación nun caixón. Non o sabe, non? Eso era interés que mostraba usted e o Partido Socialista en Teo para mellorar a sanidade dos teenses. Dendo logo, está clarísimo. Mire, tamén lle digo, hai un problema. En comisións, aquí se falou, que o descoñecía, de que, vou poñer un exemplo, un martes, un miércoles, sin ir máis lonxe, pola mañán, chegas co teu pequecho ao Centro de Saúde de Cacheiras e ali non hai pediatra. Están os Tilos, verdad? Vale. Se ti vas para os Tilos, teñen a obligación, e así yo indican, dende Xerencia de Atención Primaria de Santiago, de atendelos. Se non é así, será pois porque se cadra, malentenderon mal, o personal administrativo. Que sepan que se lle recordou que é así. Vale, entón, se está sucedendo eso, poñedo en conocimiento que nos, logo falaremos cos responsables de que isto funcione como ten que funcionar. E xa por último, e de verdad, non quero que se me malentenda, porque todos efectivamente queremos que haxa pediatras que atendan os nosos nenos en Teo, pero por último non hai que olvidar que urgencias do Chus, como máximo, está a 15 minutos de calquer punto de Teo. Non é que teñamos un pediatra a máis dunha hora ou a media hora. Se o pequecho se pon mal de verdad, tes un pediatra en urgencias do clínico en 15 minutos, ou non. E xa por último caso, xa poñer tamén o último, que é verdad que todos queremos unha atención personalizada, eso é certo, pero, dende logo, PSCT non é gracioso, como dixo usted, claro que é preocupante, claro que hai que traballar por solucionar os problemas dos pequenos e da asistencia sanitaria, hai un número de teléfono onde funcionan os profesionales que non se pode poner en dúbida, que é o 061.
E se hai calquer queixa, podes ter sempre, 24 horas ao día, 365 días ao ano, 66 hai bixesto, un médico profesional no outro lado do teléfono que che pode dar consellos de como atender o neno. Entón, nada máis. PSCT, por favor. Joder, que me parece indignante que estemos agora debatindo non sei, como a calidade do servizo. A calidade do servizo, insisto, é que además é algo que sei persoalmente, non é porque me digan, é que eu son usuaria dese centro de saúde, é pésima. É dicir, é que a ti atendeuche hai 3 semanas unha persoa que encargou unha analítica e chegache ao Sergas Móvil o resultado da analítica e se algo sae mal, ti chamas e te dicen non hai pediatra, vete a urgencias e ti vai a urgencias do clínico que tienes a 11 minutos porque unha analítica sale con unos errores moi malos, te mandarán a tu médico, mandanche ao pediatra e o pediatra daranche e que vas a Tilos e te dice a Tilos, es que quen te lo mandou e tú volves a contarle la película unha e outra vez, es el día de la marmota. A calidade agora mismo do servicio de cacheiras, non digo puntualmente para unha urgencia de tengo 39 con gorxa, vou a facerlle estreptococo, me quedo en casa. Eso xa sabemos as mamás. Eso xa sabemos. O que queremos é unha atención de calidade, que é o que menos se merecen os nenos, vamos, o mínimo que se merecen. E iso non o estamos tendo, nin o suple calos, nin o suple tilos, nin o suple urxencias, porque vas a urxencias e te cascan unha bronca, además. E iso é verídico. Benega, por favor. Eu non vou a entrar ao trapo do que di o compañeiro do Partido Popular, a verdad, porque calquera usuario da atención sanitaria sabe como está, o sea que podedes contar as milongas que queirades, que os sufrimos o sabemos, o sea que... PSOE. Eu si vou a entrar, pero non sei por onde empezar, porque me deixou abertos moitos frentes. Vamos a ver. Primeiro, entendo o enfado de María como nai, eu xa non teño rapaces en edade pediatra, pero sí teño que presumir que no momento que os tiven acudíamos a un pediatra, tiñamos un servicio bastante razonable, non estábamos en teo. O que non podemos decir é que si non está el pediatra de Cacheiras te vas a Calos, si no a Tilos, con el niño como lo tengas, no. Calquer pai ten que ter un servicio de pediatría de referencia, eso en un concello que queira presumir de servicios serios, vale? E que queiramos atraer poboación, porque hai moita xente que non se padrona no noso concello porque prefieren manter o pediatra en Santiago porque saben que van a ter un servicio regular. E habitualmente, eu recordo, teño unha filla de xa 30 anos, todo o tempo que estuvo no pediatra, a atendeu, por suerte, a mesma pediatra. Vale? Entonces é unha suerte que me gustaría que puderan ter todos os pais de todos os centros do noso concello. Eso por un lado. O tema MIR. Eu tive un MIR na casa e estuve rodeada de MIR moitos anos e sei o que sufre para conseguir esta carreira e sei que marchan a gran maioría deles porque a sanidade galega non lles proporciona ningún salario digno, ningunhas condicións dignas. E che podo asegurar que marchan desencantados, despois de todo o que traballaron e despois de como se formaron moi ben todos aquí. Por tanto, non é problema de que non teñamos MIR. O problema é que os MIR marchan porque non teñen condicións adecuadas. Están en precario. Os MIR, se podo contar da quinta da miña filla, porque é que eu teño moi directo, marchaban para o País Vasco, marchaban para Cataluña. Máis da metade marcharon, tanto médicos como enfermeras, pola precarización. Eu non minto, a competencia de sanidade é da Xunta de Galicia, precisamente por eso, o día 6, a manifestación a favor da sanidade e da mellora da sanidade pública se vai a facer en Santiago, non en Madrid, porque a competencia é da Xunta. Este señor que promete e demais, pero que non sei se non será incluso peor que o anterior conselleiro. Por tanto, as competencias para quen as debería ostentar. Vale? Os veciños eu recibo a diario, porque é un tema que nos preocupa a todos os pais, ter condicións sanitarias adecuadas para os nosos rapaces. A mí me siguen chegando a diario e non se atende ao día seguinte, nin sequera aos 3 días. Hai demoras de 8 días. Sí, se podo enseñar as mensaxes dos pais e seguro que moitos nos están vendo porque saben que se iba a tocar este tema hoxe aquí. Por tanto, me volvo a redundar, temos que pedirlle a Consellería, xa non só nos pedimos para Teo, porque Teo que nos interesa, e Cacheiras en este caso, que o
o centro que ahora mismo está máis precarizado. Pero sí é competencia da Xunta mellorar estas cousas e ten que empezar por mellorar as condicións dos médicos para que non marchen, porque aquí se forman, pero se benefician deles en outras comunidades. Esta situación non pasa en moitas das autonomías que non están gobernadas polo Partido Popular. Non é así. Por tanto, pois non emendo nada do que dixen. Temos que solicitar a Xunta que mellore esas condicións para que a xente se volva a empadronar en Teo, se veña a empadronar a Teo e este consciente e esté agradecida por ter un pediatra de cabeceira aquí, non ter que acudir a Santiago. E creo que non me queda nada. Por cierto, me espero ver a Pedro en breve. E si, encantadísima de ir a velo. Nos atende. O que pasa que, cando queiras, non é competencia súa este tema. Sempre me remite ao Conselleiro de Sanidade. Unha pena. Partido Popular, só un breve inciso. Que se empadronen en Santiago é polo colexio, non é polo centro de saúde. Sí. Partido Popular, por favor. Pois é unha pena que siga usted pensando que nos intentan ganar, porque, mire, usted tamén di aquí, en febrero del 2024, o Concello de Teo confirmaba que o Centro de Saúde de Cacheiras cubriría en marzo de forma fixa a praza de especialista en pediatría, pero eso non foi así. Sí, eso é así. Hai unha pediatra titular que collou unha baixa. Todos sabemos o porqué, lóxicamente non o vou dicir. Vamos a dicir que por boa cousa, non? Tamén. Bueno, a eso tamén que falamos das baixas, usted di que le atendeu, gracias a Dios, non dixo eso, pero digo eu, la mesma pediatra. Sí, claro, porque esa pediatra se cada no seu momento, cando collou catarros ou cando tivo que coller algunha baixa ou vacacións, usted non tiño que facer uso da súa atención. Ou me está dicindo que durante todos esos anos esa pediatra non colleu vacacións nin colleu baixas. Vale. Bueno, depois tamén di que os MIR marchan de Galicia. Solo de Galicia? No resto de España non marchan. Gracias. E despois tamén di de que van as manifestacións. Sí, claro, eso é o seu, ir ás manifestacións, non traballar e buscar solucións para os ciudadanos. Sí, non, está claro, sabémoslo todos, non pasa nada. Por eso lle digo que, e lle volvo a dicir, que tamén lle dá moita importancia ao novo ambulatorio que vamos a ter. Ustedes non estiveron en riba da xestión que facía o equipo de goberno. Estaban os papeles no caixón. E agora ven usted que lle importa moito a sanidade dos censes. Non, señora, non. Non lle importa, porque está aquí clarísimo está todo. Pero bueno, non sei que vamos a traballar, sei que vamos a intentar arreglar este problema. Si sabe, despois que me diga usted os 8 días, que se me olvidaba tamén. Mentira, son datos oficiales. Hai un máximo de 4 días. Máximo de 4 días. E lle volvo a dicir, o luns pola tarde sempre pediatra en Cacheiras. Eso para temas programados, lóxicamente, para consultas e demais. Pero se son urxencias, pola mañán sempre hai un pediatra en Teo, sempre. E se non insisto, máximo 15 minutos tenemos as urxencias de clínico. A xente, a cidadanía, está máis que coberta polo servicio que ofrece a Consellería de Sanidade. Porque non lle digo outra cousa máis. Non sei se sabe que a última conselleira que hubo Sanidade do PSOE en Galicia había menos usuarios pediátricos. E, sen embargo, había máis usuarios pediátricos. E, sen embargo, había como casi 100 pediatras menos en Galicia. Explíquese usted eso. Bueno, agora vamos a proceder a debatir a moción que presenta o Partido Popular. Cerqueiro, por favor. Perdón, efectivamente, unha emenda. A moción era a túa. Bueno, o Grupo Municipal, grazas, alcaldesa, por darme a palabra, o Grupo Municipal do Partido Popular de Teo presenta ao Pleno para o seu debate e aprobación se procede a seguinte emenda. Normalmente a atención sanitaria aos nenos e nenas do Concello de Teo está garantida polos profesionais sanitarios do centro de saúde. Porén, debido á ausencia provocada pola baixa laboral dunha das pediatras, é certo que a rapazada do consultorio de Cacheiras ten que ser atendida temporalmente por outros facultativos que están reemplazando a dita baixa ou polos compañeros dos outros centros médicos de Teo. Neste senso, pedir crear unha praza máis é absurdo, cando non hai médicos para cubrilas. O problema é que temos na atención primaria en Cacheiras, en Teo, en Galicia, e o de toda España, que é a falta de médicos que o Goberno Central, presidido por Pedro Sánchez, non deixa formar, petición realizada polo Goberno da Xunta en reiteradas ocasións. Con todo, os reforzos permiten que a asistencia pediátrica en Cacheiras teña unha demora non elevada, o que permite que o 100% das citas se atendan en menos de 4 días. Media inferior a outros concellos da Redonda. Ademais, tamén se cubre con reforzo de tarde 3 días a semana, e coa intersustitución
da mañán da pediatra dos Tilos de Calo. De todos os xeitos, lembramos que os cativos de Teo tamén poden recibir atención pediátrica de mañá nos centros de saúde de Calo e dos Tilos, ubicados os dous no mesmo concello, onde os cativos son atendidos en menos de 2 días. Así mesmo, salientar que as citas accesibles a través da página web están limitadas temporalmente, pero aquelas consultas que non poidan ser demoradas, as urxentes, deben solicitalas telefónicamente ou en persoa no propio centro, xa que hai disponibles ocos no mesmo día segundo a patoloxía. Por outra banda, hai que lembrar que, como todo o mundo sabe, atopámonos nun déficit xeral de pediatras de atención primaria, que afecta a todo o Estado, o que provoca que as listas de contratación estean a cero e, polo tanto, a imposibilidade de contratar profesionales para realizar ditas sustitucións. Donde non hai. A carencia de pediatras e a escaseza generalizada de profesionais de especialidade de pediatría non é só unha problemática galega, senón que se dá no conxunto do Estado español. Porén, a Xunta de Galicia leva 7 anos ofertando o 100% das prazas formativas de Medicina de Familia e Pediatría, que se nos acreditan e contrata tamén o 100% dos profesionales disponibles, estando listas de contratación a cero. É evidente que o maior reto que se están a afrontar os servizos de saúde de todo o Estado é a dificultade para atopar profesionais en determinadas especialidades. Por iso, os orzamentos do 2025 miran cada o futuro neste aspecto e incrementan un 7,2% máis o gasto en formación especializada, ata alcanzar os 84,5 millóns de euros. Eso en Galicia, Partido Popular. No relativo aos MIR de pediatría, matizar que se levan 7 anos consecutivos ofertando o 100% das prazas acreditadas e, dende que o goberno PP, esta porcentaxe sitúase de media no 98,4% das prazas ofertadas. Así, dende o ano 2019, aumentáronse as prazas formativas ofertadas nun 35%, sendo conscientes do déficit que representa esta especialidade e coa vista posta na cobertura futura de ditas prazas. Dende a Xunta de Galicia faise unha aposta decidida polos pediatras de atención primaria. Iso demóstrase xa que en Galicia contamos cunha das tasas máis baixas de ocupación de prazas de pediatría por parte de médicos de familia. Somos unha das poucas comunidades onde a atención pediátrica nos centros de saúde é realizada en casi 90% dos casos por especialistas de pediatría. Nos outros casos son médicos de familia que, tamén teñen a súa formación en pediatría, pero non específica. No 10% restante, como acabo de dicir, son por médicos especialistas en medicina familiar e comunitaria, cuya formación sí que é sólida, é verdad, pero non tan como que ninguén o poña en dúbida. Isto sitúanos moi por debaixo da media nacional, que está de máis dun 25%, e moi lonxe das comunidades onde ata fan ben pouco, como é as Illas Baleares, ou que gobernan en Castela Mancha, onde os médicos de familia ocupan o 49% e o 41%, atendendo a pediatría desa comunidade. Médicos de familia, non pediatras. Aquí casi o 90%. Por todo o exposto anteriormente, proponse o Pleno do Concello de Teo a aprobación da seguinte enmenda para engadir a proposta de acordo da moción do PSDG-PSOE sobre a solicitude dun pediatra para o consultorio de Cacheiras. Que se inste a Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia a que garanta a cobertura da praza de pediatría de Cacheiras a tempo completo, sempre que existan profesionais disponibles. Solicitar ao Goberno Central que permita aos gobernos das comunidades autónomas formar os especialistas para poder contar con máis profesionais nos distintos ámbitos e especialidades. Gracias. PSCT, por favor. A ver, esta emenda eu creo que non ven o caso do que pide en este caso o Partido Socialista, que é cubrir a praza do pediatra de Cacheiras, se é en modo sustitución. O que vos plantexades é que aquí hai un déficit de sanitarios en toda España. Ben, debatámolo outro día, non é... Penso, obviamente, que está deliberadamente posta aquí para confrontar PSOE e PP, como sempre fan estes dous partidos, pero entonces levaríanos a falar un pouco o que adiantou antes Maite, que é a precariedade, porque eu podo conseguir antes unha cita con un neuropediatra, por exemplo, en unha clínica privada, que no hospital clínico, porque podo contactar agora mismo e seguramente teña unha cita para mañá na Rosaleda, córresme por decir algo, pero non no centro de saúde de Cacheiras. Pois o mellor ten que ver coa precariedade laboral que ofrece este país, non o sei. Entón, para min ese debate é outro. Se queredes entrar aí, entramos.
estamos no debate da precariedade. Agora, nós aquí o que estamos pedindo hoxe é que se cubra o que se sustitúa a praza de Cacheiras, que se sustitúa con persoal fixo, non con horas extras de médicos, nin con xente que ven facendo doble quenda, nin esas cousas que eso ademais consideramos que non deberían ni siquiera darse no persoal sanitario. PNG, por favor. Sin meternos tampouco en este embrollo, porque a verdad que non vale para nada, porque os datos están super manipulados e se tan bien se está facendo, non entendo por que a sanidade vai tan mal, pero bueno. Non entendemos o concepto de moción de engádega, non? Porque temos unha exposición de motivos que, bueno, prácticamente enmenda o que fai o PSOE, e logo, no que queremos enmendar, que non me queda claro como quedaría se se engade, eso para empezar, entendo xa polo que dixo a compañeira do PSOE, que por eles non se vai a engadir, pero me resulta moi confuso ver como plantexades como quedarían os acordos, porque entón quedaría o acordo deles máis os dous vosos. O sea, o primeiro sería reiterativo e, ainda encima no voso, enmendades á Xunta, porque poñedes a coletilla de sempre que existan profesionais. Home, se non existen xa non os van poder contratar, pero bueno. E o segundo punto xa non o entendemos máis. Non, pero que mentira que non existan, pero aplaudido que queirades, pero deixademe acabar e despois usades os vosos turnos. Lonxe de todo isto, estades nunha discusión que non ten nada que ver co que propón a compañera do PSOE, que estamos solicitando que queremos un pediatra en Cacheiras a tempo completo, e que non sei onde ven todo este Cristo e como estamos distorsionando, a verdad. Bueno, eu che vou a dicir aquí unha cousa. Se mañá ti tes un listado de xente para chamar de pediatría, especialistas, mo traes, porque nese momento se contratan. O que non se vai poñer o conselleiro, nin eu, ni ti menos, unha bata para ir de pediatra. Evidentemente, o que se está dicindo é que si os hai, por supuesto que os reclamamos. O que non poden é fabricarlos. Tráeme unha lista con nomes e apellidos. PSOE, por favor. Bueno, vamos a ver. Si penso que se nos foi un pouco... Vou decir a pinza, ainda que non preste a todos. O tema que nos plantexábamos era a creación dunha plaza para o Centro de Saúde de Cacheiras. Non entramos a moito máis, non me parece serio isto que din de que se non está aí pediatra en Cacheiras imos sacalo, e se non aos tilos, e se non a urgencias, iso xa é o que estamos facendo e por iso nos queixamos, é dicir, nos imos a centrar. A moción o único que solicita é que se cree unha plaza que é o que piden as familias, no centro de saúde, unha plaza de pediatra no centro de saúde de Cacheiras. E agora, así, falando, me viña tamén un pouco a cabeza do que falábamos antes, de que se os profesionais teñen dereito a descansar e demais. Non sei como están descansando os pediatras dos outros centros do noso concello, se teñen que atender, ademais, ao centro máis demandado que Cacheiras, que non ten pediatra ahora mismo. Por tanto, mal vamos. Nos non consideramos que a adenda que vos aportades teña nada que decir a nosa moción, por tanto, non estamos de acordo con que se engada. Eu quero manter a moción tal como nos a presentamos. Partido Popular. Nada, solo responder aos tres grupos da oposición de que se alguén se lle está indo algo, dende logo foi a quen plantexou esta moción, porque xa creo que quedou demostrado todas as faltas de verdades que di usted. Non hai moito máis. Despois, cando usted di aquí de solicitar a segunda plaza de pediatra, cando sabe de sobra que non hai, e cando eso non ten nin base. Se que usted tamén nos podemos poñer en contacto ca NASA, pedirlle un módulo lunar, por se algún día algún tense que ir á Luna, non? Pero bueno. No, pero bueno, decir de todas formas que isto sí que é importante para que o saiban os pais e dende logo vostede, que como portavoz do PSOE, que esta demanda se ven facendo dende a legislatura pasada e anterior dende o Parlamento de Galicia, que sempre se aproba por unanimidade. É dicir, pedimos dende o Parlamento de Galicia, instamos ao Goberno Central que nos deixe formar, estos son documentos que se poden descargar, que nos deixe formar as autonomías, porque estamos aquí, porque estamos en Teo, por suposto, e estamos en Galicia, pero isto é un problema nacional.
nos guste ou non. Hombre, Cataluña e País Vasco como van a tener problemas se eles son realmente queñes son os presidentes? Puigdemont dirixe o país dende Bruselas, eso está claro, pero sin entrar en esas dos comunidades, porque, bueno, sangue se pode facer moita, pero sin entrar en eso, Maite, o propio PSOE vota a favor cando se presentan este tipo de mocións no Parlamento de Galicia, solo para a túa información. A ver, agora, Virginia, procedemos a votar, para non confundirme, a moción, non? No, procedemos a votar a emenda. Vale, votos a favor de que se incorpore... Entendedes todo o seu proceso, verdad? Que facemos como sempre. No, só quedan esos dous. No, os tres, o deles tamén. Porque nós o que dicimos, Eloi, perdoa, que só para explicarche, o que dicimos realmente é que estamos totalmente de acordo en que se cree unha plaza e que haxa pediatras. Por suposto, como non? O que pasa é que somos realistas e se non hai especialistas, concretamente pediatras, para chamar, creamos unha plaza que non podemos cubrir. Home, non sei. Por eso estamos intentando non ir en contra do que ela está dicindo, é apoiar, porque realmente estamos, non só Galicia, todas as comunidades, menos como acaba de decir a portavoz do PSOE, que sabemos ademais por que Cataluña e País Vasco, o resto teñen problemas, porque non nos deixan formar a ninguno, nin Castilla-La Mancha, nin Castilla-León, nin Andalucía, a ninguno nos deixan formar a profesionales, e que quede ben claro. Insisto, estes documentos dos que estou falando, estas mocións no Parlamento e as votacións, pódense descargar. Bueno, disculpa, ahora que te clarexe. Eu non estaba falando do segundo punto, estaba falando do primeiro, porque vos realmente estades cortando un pouco a argumentación deles e poñendo o de sempre que existan profesionais, cando realmente ese punto pode quedar exactamente como deles e engadir o segundo. É o que eu non estou entendo. Estades levando a moción a un punto na que nadie vai querer aceptar isto ao final, cando simplemente tendes que eliminar ese punto, escoller o deles e poñer o segundo, que non o vexo tan complicado, non sei por que non o queredes facer. Eso é non querer chegar a acuerdos, Pero agora che vou explicar a ti outra cousa. Si ti dis que é o mesmo, que che importa que se repita na moción? Que che importa? Estamos querendo chegar a un acordo. O que pasa é que, bueno, queremos o de sempre, pero vos tedes o voso voto, usádelo, e xa... Bueno, alguna cuestión máis? Procedemos á votación. Votos a favor? No, espera, tú queres explicar algo? Sí, sí. Imos proceder do mesmo xeito que facemos sempre que hai unha emenda, vale? Sometemos a votación en primeiro lugar a emenda, se a emenda sae adiante, sometemos a votación a moción ca emenda incorporada. Se a emenda non sae adiante, sometemos a votación ao dictamen, bueno, a moción neste caso, tal e como se formulou originalmente. É a mesma forma de proceder que sempre. Sí? Non, só os acordos. O sea, respecto do que... Deixasme a emenda, Lucía, que non a teño. Sí, pero eu non a teño. Vale, respecto do que plantexaba o voceiro do BNG, eu agora mesmo non a teño, pero penso que no texto di engadir, verdad, Eloi? De engalga? Sí. Perdón. Emenda para engadir, si, digo abaixo. Sí, entón sería o acordo originario do dictamen resultante da moción do PSOE, engadimos estes dous, sí? Sí, sí, a argumentación non vai a ir de ningún xeito. Como dicimos, é de engalga. Procedemos a votación. Votos a favor da emenda, de incorporar a emenda a moción. 9 votos a favor, votos en contra, 6 en contra, abstencións, 2 abstencións. No, tú que votas? A ver, repetimos, votos a favor, 9, eso xa. Votos en contra, 6. Abstencións, 2. Polo tanto, queda incorporado os acordos da moción, da emenda de engalga a moción. Ahora votamos a moción. Votos a favor. O sea, vosotros, que nos veo. Perdón, que estábamos falando, perdón, nos perdimos. A ver,
A moción con emenda incluída. Exactamente. Son 3 puntos. Sí, Sí. uno deles e 2 nosos. Non se incorpora o resto porque o resto era un pouco a explicación, pero aí o diz, que para engadir. A ver, votos a favor. 12 votos a favor, votos en contra, abstencións, 5 abstencións, polo tanto queda aprobada. Bueno, e agora pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o punto número 9, mocións de urxencia. Alguna moción? Vale. Alguén máis? Algún grupo? Sí, pode ser. Gracias. Vale. Gracias. Una. ¿Ustedes personas? ¿Ustedes claro? Vale. Bueno, muy bien. Tenemos que votar. Ah, iría hoy, vale. Bueno, pero hay que votar. Hostia, pero escúchame, espérate. Vale. Ahora justifica la urgencia Sí. y votan.
Bueno, agora María sai un momentiño, entendo que ao baño, pero da igual, podemos xustificar ti tes que xustificar a ausencia da moción e votala para incorporarla, vale? Non fai falta, vas aí. Portavoz do BNG, por favor. Bueno, a urxencia ben motivada polos prazos, que non sei se a xente sabe, o 14 de abril rematan os plazos dunha denuncia da DEGA que reclama o arquivo da solicitude de augas por parte de Altri, unha denuncias que se poden facer aínda, por ter vencido o prazo legal para resolver o tema, que eran 18 meses que concluíron en setembro de 2024, polo tanto, entendemos que eso decaeu. Vale. Procedemos á votación para a súa incorporación á orde do día. Votos a favor? Pois por unanimidade incorporamos a urxencia. Portavoz do BNG, por favor. Procedo a ler a moción. Bueno, é a moción para amosar o rexeitamento do Pleno ao proxecto de construcción da macrocelulosa de Altri en Palas de Rei. O proxecto de construcción dunha macrofactoría de pasta de celulosa no Concello de Palas, impulsada pola Xunta e a empresa portuguesa Altri, acendeu todas as alarmas da sociedade galega cando se soubo que a empresa escollera Galiza para se instalar como segunda opción, unha vez que non lle era posible facelo en Portugal. Nun primeiro momento, presentouse este proxecto como unha iniciativa centrada na produción circular de fibras textiles, isto é importante, mas pouco despois púdose comprobar que o propósito real era a fabricación de pasta de celulosa soluble, máis do 70% da súa produción, e en gran parte sería destinada á exportación. Este proxecto industrial tería consecuencias devastadoras para o territorio e o medio ambiente, non só na comarca do Ulla, senón tamén en toda a ría da Arousa e nas localidades que se abastecen do río Ulla, como é o noso caso, Teo. A nova factoría requerirá inxentes cantidade de auga do río Ulla e provocaría vertidos de augas residuais altamente contaminantes, o que afectaría a calidade das augas e a biodiversidade, tanto do Ulla como da ría da Arousa. A actividade económica e o emprego na zona tamén sufrirían un impacto negativo, que non se compensaría para nada coas promesas de cantos desearía da Xunta sobre a posible creación de empregos desde a empresa pasteira. A extracción diaria de 46 millóns de litros de auga, dos que 16 xa non volverán ao río e 30 volverán con contaminantes, fan temer dificultades de abastecamento en época de seca e necesidade de incrementar o gasto en depuración ao longo do ano, ademais dos riscos para a flora e a fauna fluvial e, en xeral, para o ecosistema do río e a produción da ría. A extensión da factoría, que ocupará 366 hectáreas e que prevé a ocupación de case 1,5 millón de metros cadrados, incluído unha cheminea de 75 metros de altura, tería un impacto paisaxístico irreparable. A actividade económica e o emprego na zona tamén sufriría un impacto negativo, que non se compensaría para nada coas promesas de traballo sobre o papel que tanto a Xunta como a empresa comentan. O mesmo acontecería coa economía e os sectores productivos de toda a ría da Arousa, pois a vertedura de 30.000 metros cúbicos diarios de agua contaminada tería unha afección clarísima na calidade das aguas dunha ría que xa está vivindo neste momento unha crise productiva sin precedentes. O impacto ecolóxico deste proxecto é alarmante, dado que a zona está en proceso de ampliación da Rede Natura 2000 e alberga hábitats e especies en perigo de extinción. As emisións contaminantes representarán un risco para a saúde pública, a calidade dos solos e o uso residencial na área circundante. Ademais, o proxecto ameaza a protección do Camiño de Santiago e outros bens culturais da contorna. Unha nova pasteira, neste caso no corazón da Galiza, agravaría o problema que xa sofren os montes galegos, condicionando aínda máis a política forestal e afondando na expansión descontrolada do eucalipto, cando o que realmente se precisa é reverter esta situación xerada polo modelo do PP de manda a Ence na ría de Pontevedra. A instalación desta megafactoría tampouco contribúe na sustentabilidade ambiental e económica. O modelo de explotación que promove aséntase por unha banda nun xeito de explotación puramente extractivo, contribuindo ao monocultivo dunha especie e á súa expansión descontrolada no territorio, e por outra a xerar unha economía de baixo valor engadido, sen transformación dos produtos, con escasa contribución ao conxunto da economía galega. O Goberno da Xunta vén de outorgarlle a este proxecto a declaración de viabilidade ambiental, poñendo por diante os intereses propios aos da sociedade galega, da que, ademais, é socia a exconsellera de Medio Ambiente Beatriz Mato. A pesar disto, o proxecto de Altri aínda non conta coa luz verde ambiental, faltan procesos decisivos como a autorización ambiental integrada, da que falábamos para justificar a urgencia, ou a concesión da captación de auga no Coro de Porto de Mouros, entre outros. E agora, cando máis compre, que o conxunto da sociedade galega se mobilice e reitire o seu rexeitamento
rotundo a un proxecto que atenta dunha forma moi clara contra a saúde e o futuro de miles de galegos e galegas. En este caso nos afecta directamente porque o noso Concello bebe do Ulla. E por todo o exposto, con anterioridade, o Grupo Municipal do BNG propón ao resto da corporación a adopción dos seguintes acordos. Son 4. Primeiro, expresar a oposición da corporación á megacelulosa contaminante de Altri, dado que perpetúa un modelo de dependencia e explotación, fomenta a expansión da plantación de eucalipto e ocasionaría diversas repercusións negativas para todo o país, especialmente para as comarcas próximas á megafactoría e nomeadamente para os concellos da beira do río Ulla, como é o de Teo, e para a Ría da Arousa. 2. Condenar a actuación da Xunta neste proceso por antepoñer os intereses dunha empresa privada aos da sociedade galega. 3. Solicitar ao Goberno do Estado que non lle otorgue fondos públicos á empresa portuguesa Altri para a construcción desta macrocelulosa en Palas. E 4. Dar traslado destes acordos á Xunta de Galiza e ao Goberno do Estado. PSCT, por favor. Sí, agradecemos o BNG a moción, é verdade que estivemos traballando para que pudera ser conxunta, finalmente, bueno, por unha cuestión de partido, non íbamos a traer outra moción de urxencia sabendo que eles a traían, pero sí que o consideramos, bueno, un problema moi grave actualmente para o país, pero tamén para o Concello de Teo. Imos a apoiar a moción e eu creo que ata o de agora tiñamos un perfil... Bueno, o PP de Teo, polo menos, tiña un perfil baixo dende, bueno, como xa dixen antes, non teño redes sociais, entón miro a prensa, dende que lín a prensa hoxe xa vin que a alcaldesa sae a posicionarse en favor da pasteira de Altri. O PP ten dúas opcións, é dicir, ou escolle Altri, ou escolle todo o que ven despois do río, polo río Ulla, todo, hasta que chega a Ría da Arousa, porque as dúas cousas ao mesmo tempo non son compatibles. Temos exemplos de outras pasteiras moi cerca, está a de Ence na Ría de Pontevedra, pero está ao final da ría, está a de Navia, ao final do río Navia, que está casi no borde con Galiza, está Alcoa en San Cibrao, que ten un problema tremendo de lodos vermellos, pero están ali pertiño do mar, mas esta ubicación pois non parece a máis axeitada, mas cando sabemos que foi rexeitada no seu país de orixe porque non cumplía os estándares de impacto ambiental. Entón, plantar agora mesmo unha macrocelulosa non no inicio dun río, pero moi perto do inicio do río Ulla, vai a comprometer cando menos, xa sin falar do plan forestal, sin falar do impacto na rede natura, sin falar nada deso, solamente centrándonos no río Ulla, por ser estritamente o que máis afecta ao Concello de Teo, é imposible que a implantación de Altri non teña consecuencias. Por tanto, pareceme irresponsable que a alcaldesa de Teo saia hoxe a manifestarse públicamente en favor de Altri, cando sabe que vai ter consecuencias. Esquecéndonos xa da Ría da Arousa, consecuencias na auga do río Ulla en Teo, o seu paso por Teo, cando todos estamos abastecidos por esa auga, para o consumo humano, para rego, para todas as industrias, establecementos de Teo, todo eso se vai a ver afectado. E a un nivel máis global, pois insisto, a Xunta de Galicia ten que escoller si vai a implantar esta macrocelulosa, que agora vai nolo vender como tecnoloxía punta, que le van a dar fondos europeos, porque, Dios mío, es para nuestros hijos, entonces con los Next Generation ya le vamos a dejar aquí una joyita, que eso xa é doloroso, que se empreguen os fondos Next Generation para iso, ou escoller un sector primario, como é o que venga en toda a Ría da Arousa, que levan varias xeracións de persoas facendo un traballo moi digno durante moito tempo e que comprometen seriamente que se poida seguir facendo, porque está, ademais, afectado por outros problemas que non podemos esquecer, mas que vos tamén obviades, que son o cambio climático, e que vai a cambiar o que é a configuración e a productividade das rías. Por tanto, eu creo que calquera goberno responsable, o da Xunta primeiro, tería que desbotar, igual que fixo Portugal, esta proposta, cando menos replantexarse completamente a súa ubicación, pero, dende logo, a alcaldesa de Teo ten que sair a rexeitar este proxecto, porque ten que defender o río Ulla. PSOE, por favor. Bueno, nos non imos a redundar en unha moción que xa se presentou hai uns plenos polo Partido Socialista e que foi aprobada polos componentes deste pleno. Temos moi claro, e penso que a sociedade ten moi claro, que rexeitamos o proxecto Altri e que defendemos que Altri non debería recibir ningún carto nin de fondos europeos nin de fondos estatales.
Non teño máis que decir, porque penso que todos temos moi claro que o pode supor altri para Teo e para Galicia en xeral. Por tanto, imos a votar a favor da proposta do BNG. Moi ben, bueno, por clarexar un pouco a voceira do PSCT, a alcaldesa de Teo sabe moi ben o que ten que facer. Sabe moi ben o que ten que facer, asegúrocho. Asegúrocho, e xa deberías de saberlo a estas alturas, pero bueno. Defender o río Ulla, sempre. Eso sempre, e Teo por enriba de todo, a pesar do que intenten algunos incapaces deixar nas redes. Que sigan, a xente xa contesta. Bueno, quero que aquí me contestedes se entendemos que a Xunta de Galicia como administración seria ten unha obriga, este dirixida porque neste dirixida, de estudiar os proxectos estratégicos para o territorio, porque claro, despois todo o mundo ven e pregunta os datos do paro, o crecimento, e se non estaríamos no empobrecimento. Pero máis alao deso, eu creo que, a ver, entendo que o tema da pancarta é a vosa lema, o voso leitmotiv, e o que sabedes facer, únicamente, porque xestionar, dende logo que non. Entón, os estades precipitando, sobre todo, porque como algún de vos, xa non sei quen, acaba de dicir, primeiro se ten que pronunciar, a Xunta de Galicia pronunciouse, non pronunciouse a través de unha DIA, que non sei se sabemos o que é, Declaración de Impacto Medioambiental, que afirman nada máis e nada menos que 47 funcionarios de carreira. Funcionarios, no políticos. Porque, claro, cambia mucho o conto. Eu, se me dixeras, non, es que o firmaron os conselleiros e o firmou o presidente, bueno, ainda así, pero tería que mirarlo. Pero es que o firman, o asignan, mellor dito, funcionarios de carreira, que está dispoñendo en entredito, que son compañeros vosos, que aquí varios sois funcionarios. E sabedes, ou quero pensar, que sodes profesionales nos vosos traballos e facedes as cousas non só dependendo de quen este dirixendo a administración. Claro, é que, a ver, hai que ser serios. Insisto, o Goberno Central ten moito que dicir con ese PERTE, veremos se lle dá axuda ou non lle dá axuda, veremos o que din os técnicos do Ministerio, que están dirixidos por varios partidos. Bueno, veremos eso. E despois queda Europa. Evidentemente, a mí me dá tranquilidade porque confío nos funcionarios que sabedes perfectamente. De feito, vos sodes funcionarios, moitos. Non son precisamente do Partido Popular, son técnicos que na súa vida privada fan o que lles dá a gana, por suposto, e na súa vida laboral teñen que facer un traballo polo que responden, porque para eso asignan. E a súa asignatura ten responsabilidade. Eso é moi importante clarexalo, porque aquí non sei se a xente sabe, a ver, o opio das masas, vale, lanzar mensaxes fáciles, van a arrasar con todo, tal, non, a ver, os que estamos aquí para empezar, aparte de que a DIA está aprobada e asignada por esos 47 funcionarios de carrera, ninguno, incluída eu, temos elementos valorativos. Non vengades agora, e María, me fai moita gracia, ti arrasaches os tilos, non ti, o teu equipo de goberno, con esa tala masiva. De que me ves a falar agora? De todas formas, eu quero, sobre todo, máis que profundizar en o que realmente aquí ninguén sabemos, que estamos pedindo, a ver, é unha cuestión de partido, María, efectivamente, tinas autonómicas, PSCT pide o voto para o BNG, o vimos todos, e é o mismo votaros a vos que votaros ao BNG. O votar a Rafa Sisto, que é o teu xefe, é o mismo. Eso está claro, e ninguén o va a discutir e podes traer o que queirades aquí. Pero, bueno, eu, sobre todo, quero que, a ver se algún de vos me pode respostar, porque eu, de verdad, que teño, sobre todo, interés en que me respostedes. Informacións de prensa. 18 de octubre de 2021. Altri, la pastera que sí le gusta al BNG. Somos conocedores, decía, estou lendo en castellano porque está en castellano el periódico.
Somos conocedores de que se abre una oportunidad, aunque no sabemos a día de hoy si esto va a quedar en un globo sonda o si realmente es una apuesta firme y coordinada entre los gobiernos del Estado y de la Xunta para asignar una parte importante de estos fondos Next Generation a través de una iniciativa inteligente cuyo hilo conductor es hacer el circuito completo y de valor de esta gran masa forestal que tenemos en esta comarca, explicaba el alcalde de Ribadeo, entonces Fernández Suárez. El Progreso, el 2 de febrero de 2022. El alcalde de Foz, PSOE, reivindica que la fábrica de Altri se ubique en A Mariña. El alcalde de Foz y el presidente de la Mancomunidad de Municipios de A Mariña, el socialista Fran Cajoto, ha vuelto a reclamar este miércoles que Altri, multinacional del sector de la pasta de papel, lleve una de las fábricas a Mariña lucense. Vemos cómo de forma reiterada se intenta apostar porque venga para la provincia de Lugo, no fue el único, pero no se especifica la comarca de Mariña, que es precisamente la zona de provincia de Lugo donde está el eucalipto, donde está la materia prima. Después decimos que no sabíamos lo que era. 16 de febrero de 2022, Economía Digital. Altri planea construir 2 fábricas en Galicia, una de pasta y otra de fibra textil. La pastera lusa plantea que el complejo industrial, que movilizará una inversión estimada de 800 millones, cuente con 2 fábricas, una de pasta soluble DWP, que es la materia prima para diversas fibras textiles, y otra de lioncel, el tejido sostenible al que ya había hecho referencia el Gobierno gallego en la presentación del proyecto. Después hablaremos de lo que se presentó en el Parlamento, porque aquí vamos a hablar todos. Y vais a explicar. La planta de WP, te da la risa, Óscar. La planta, pues no es un tema para reírse, ¿eh? Perdón, no, igual que algunas cosas que decimos no, sé que usted también se ríe. Exactamente igual. Igual no me estoy riendo de vosotros, podría ser. Yo te acabo de ver y te lo estoy diciendo, que este es un tema muy sensible. No deberías de reírte. La planta de DWP tendría una capacidad de 200.000 toneladas anuales y la de lioncel de 100.000 toneladas anuales. Despois, cando queiras. Bueno, máis. Bueno, o alcalde de Foz reivindica que a fábrica de Altri se sitúe na Mariña. O sea, aquí tenemos 40.000. Altri planea construir 2 fábricas en Galicia, una de pasta y otra de fibra textil. Mira, se podría decir incluso podría aceptar, oye, la prensa tergiversou o que as declaracións, pero ahora vamos a documentos oficiais. Na Cámara la Cámara do Parlamento de Galicia, aquí, en sede plenaria. Non nun bar, non nunha entrevista nun parque, non. Vamos á Cámara. Bueno, 20 de xaneiro de 2022. Xa quedou claro que todos sabían o que era Altri. Se presenta unha moción, por suposto, polo Partido Popular e se vota, espera un segundito, por unanimidade por todos os grupos parlamentarios, é dicir, os que teñen representación PSOE, BNG e PP. Sométese a unha votación, como digo, con modificaciones incluso sobre o texto orixinal do PSOE. E se aproba, insisto, por unanimidade. Todo o que estou dicindo é comprobable. O rexistro do Parlamento son documentos que están a disposición de todo o mundo. Decía así o texto aprobado. O Parlamento de Galicia insta a Xunta de Galicia a dar prioridade ao proceso de diseño da primeira fábrica de fibras textiles de España, por ser unha gran aposta, tanto dende o punto de vista económico e laboral como dende o punto de vista estratégico, xa que permitiría pechar o ciclo de produción de madeira en Galicia, así como se propicie o seu emprazamento preferentemente na comarca da Mariña. E, se criterios técnicos non garanten a viabilidade neste emprazamento, en todo caso na provincia de Lugo, a través da súa representación na sociedade Impulsa. Punto número 2.
reiterar ao Goberno de España a necesidade de establecer liñas de apoio no marco dos fondos europeos Next Generation para o desenvolvemento deste proxecto coa maior celeridade posible. 3 de febreiro de 2023, PNL, para os que non o saiban, proposición no de lei do Grupo Socialista. O Parlamento de Galicia insta a Xunta de Galicia a que, no exercicio das súas competencias exclusivas en materia de industria, promova a implantación da nova planta de empresa Altri na Mariña de Lugo, levando a cabo todos os esforzos necesarios co grupo investidor de cara ao coñecemento da comarca e das enormes posibilidades que ofrece para levar a cabo alí o investimento. 2. Atendendo á disposición que lle fixo chegar ao presidente da Mancomunidade de Municipios da Mariña, promova de inmediato unha reunión entre eles os alcaldes, as alcaldesas da comarca e a Sociedade Impulsa de Altri, co obxectivo que lle podan exponer. 3. Constitúa un grupo de traballo que conte coa presencia da Mancomunidade de Municipios da Mariña ao que dar a coñecer as distintas propostas en relación cos fondos Next Generation e a implantación de Altri en Galicia, que lle remitiron ao Goberno do Estado e así concretar o traballo e colaboración dos distintos grupos parlamentarios da súa aprobación. Estos son documentos todos oficiais. Os poño a vosa disposición cando queirades. Esta moción, en este caso, era do PSOE. Tamén dicir que o seu portavoz no Parlamento, o señor Besteiro, cando era delegado do Goberno, defendía capa e escapada a implantación. Pero seguimos. 21 de marzo de 2023. Sométese a votación e resulta aprobada con modificación respecto do texto orixinal por 58 votos a favor. Aquí votaban a favor PP e BNG e 14 abstencións do PSOE. Aquí se poñían de perfil. Bueno, o texto aprobado era o seguinte. O Parlamento de Galicia, insta a Xunta de Galicia a demandar ao Goberno Central unha alternativa ao PERTE textil, apartados en explicación e pese á vontade do sector, capaz de garantir investimentos estratégicos, tanto para a industria de Galicia como para a conxunta de economía galega. 2. Ademais, insta ao Goberno galego a demandar ao Goberno de España a que cumpra co seu compromiso de garantir o financiamento necesario para a implantación da fábrica de fibras textiles sostenibles da multinacional lusa Altri no concello de Palas de Rei, a través dos fondos Next Generation. Sí, esos dos que me estaban falando fai un momento. Seguimos. Esto de que data es, porque es que, bueno, me descargué unos cuantos. Lo mismo. Socialistas, por no redundar, porque hai varias en esa índole. 24 de marzo de 2023. Documento público a disposición de todos os cidadáns. Sí, usted me lee la cabeza que é o que hai. A empresa lusa, sobre todo cando din que non saben o que era unha mentira os datos primeiros que se decía, a empresa lusa anunciou que o denominado Proxecto Gamma estaría situado na localidade de Palas de Rei. Este proxecto supón a creación de unha planta para a elaboración de pasta soluble de papel. Aquí todos sabíades o que era. Ahora vou explicar o cambio de criterio por que foi. Porque, dende logo, é o que penso, que me leva a pensar. Seguimos. A creación dunha planta para a elaboración de pasta soluble de papel cunha capacidade para producir 200.000 toneladas ao ano, que se integrará parcialmente na produción de fibras textiles de orixen forestal, concretamente de lioncel, cunha capacidade inicial de 60.000 toneladas ao ano ata alcanzar a máxima capacidade instalada de 200.000 toneladas anuais. O proxecto persegue ser un referente a nivel mundial por ser a primeira fábrica de produción integrada de polpa soluble e lioncel. Polo tanto, menten e moito todos cando din que non sabían o que era. Claro que o sabían, dende o principio. Non digo vostedes, al igual que eu. Estou falando dos seus diputados, do seu partido. Bueno, pregunta oral en pleno do BNG.
sobre a decisión da Xunta de Galicia de situar a factoría de Altri no concello de Palas de Reis. Despois, outra moción do BNG. Como é ben sabido, a situación socioeconómica da comarca da Mariña é límite. A crise industrial que esta comarca leva sufrindo ao longo da última década provocou a perda de moitas empresas que chegaron a xerar a desaparición de máis de 1000 empregos en materia industrial. Neste contexto de incerteza polo futuro de Alcoa, agora Alcoa que estaba demonizada, igual que Finsa, igual supongo que Estelantis, que tamén estarán en contra de cualquier cousa que xenere empleo, igual que Inditex, que é curioso, porque en campaña a súa líder iba a visitar todas estas empresas, as demonizaba, pero despois iba ali de visita. Bueno, porque quería dar unha imaxe, sigo coa exposición de motivos do BNG. Neste contexto de incerteza polo futuro de Alcoa e despois do peche de Vestas, a chegada de Altri para a Mariña convertiríase nun pequeno respiro para unha comarca que non albisca un futuro con posibilidades de... Perdón, me perdí. Con posibilidades e prosperidade. Despois temos Concello de Ribadeo, BNG, petición cursada oficial do alcalde nese momento, que non é o que está agora. Concello de Taboada, nese momento, todo peticións de alcaldes que querían que se instaurara Altri ali. Concello de Viveiro, PSOE. Concello de Foz, PSOE. Mancomunidade de Concellos da Mariña. Concello de Ourol, PSOE. Concello de Pontenova, PSOE. Bueno, eu o que vexo, sinceramente, pero estou disposta a escoitar, e se me equivoco, por suposto, a rectificar. De todas formas, vou a decir unha cousa. Eu estou aquí, como sempre, e coa cabeza ben alta, dando a cara. Hoxe fun ao Parlamento a escoitar un debate. Non me signifique en ningún momento, pero bueno, se vostede o entende así, agora me estou significando. Agora sí que estou preguntando. E quero saber, aparte de perder as eleccións, que foi eso o que pasou, e o que a verdade engana, o que a verdade esconde, é que vostedes, de haber gañado, querían ese proxecto. Que esa fábrica está a 3 kilómetros del Camiño de Santiago. Que me dice da balsa de Lodos Vermellos de Alcoa? Que antes a rexeitaban e agora piden ampliación. Que medida a campaña dos pellets, que era horroroso, que perxudicaron a marca Galicia, sin importarlle, hasta que lle entraron en contra as cofradías e dixeron, ostra, por aí, non? Que medida eso? Que medida a campaña que eu todavía me acordo das autovías a navallada na terra? Que medida eso? Vamos a ver, eu quero saber, se eu me confundo, e teño, pero xa lle digo, nin eu, nin ninguén dos que estamos aquí, ninguén, estou en posición de decir, que nem han visto a día, que non é un cheque en branco, a día afirman 47, que é o que a mí me dá tranquilidade, despois verá o Goberno Central, cos seus técnicos, por suposto, e despois virá Europa. Pero de momento non vamos a decir que non ao progreso. Somos unha terra de vanguardia. Queremos ser un referente. Eso que están vostedes a decir, que están asustando a xente, que casi me parecería que son unos irresponsables, porque se eu pensara, e recordo que eu vivo aquí en este concello, se eu pensara que eso iba a ser lesivo para Galicia, de ninguna forma o iba a apoiar. Me dá exactamente igual que noutros temas non lle dado a razón. Me dá igual, e calquera que me coñece o sabe perfectamente como son e como penso. E teño liberdade. Eu non teño que seguir os dictados que me din ninguén. Non lle debo nada a ninguén. A ninguén. A ver se todos poden dicir o mismo aquí. Eso xa por deixarlo, yo creo que bastante claro. E de verdad, estou encantada de escoitaros e de dicir, bueno, o que queirades dicir, eu estou aquí encantada. Pero eso sí, nada de palabrería e nada de pancartas, con feitos. PSCT, por favor. No, porque estamos en el... efectivamente, perdón. BNG. Bueno,
Está moi ben todo o que usted dixo. Nos, de todos modos, quero, por si non queda claro, a moción se presenta en Teo e non somos o BNG de Teo. Entonces non sei por que teño que responder por todos os meus compañeros, pero ainda así vou non facer. Todo isto... Sí, como BNG de Teo. Pero dá igual, que o defendo perfectamente. Todo isto, e vostede o dixo nos papeles todo o tempo, se falaba dunha fábrica de liocel que producía valor engadido. Para fabricar o liocel fai falta pasta, evidentemente, nunhas porcentaxes. Todo isto estou pa cando o liocel desaparece, non teñen nin a patente. O único que querían facer era pasta. E aí é cando nos enteramos todos. No, vostede di que no, que a cabeza me parece ben, pero é a realidade. É a realidade. E todo isto ocultado ca Xunta. Todo isto ocultado ca Xunta. Déixame acabar, eu non me interrumpín en ningún momento todas as burradas que dixeches. Oye, bueno, pálpate un pouco a ropa, un pouco de respeto. Despois, vostede di que nós non sabemos xestionar. Eso o di o Partido Popular con casos de corrupción por todos os lados. Dígame... A verdade é que sí, non recordan como viu Casado, como apareceu Casado, ou todo o que pasou en Santiago, ou todo o demais, pero vostedes xestionan, claro, rouban os cartos duns para metelos nos petos doutros, eso é. Cuidado co que dis, porque non tienes inmunidade parlamentaria, e te podes meter en un lío. Sabemos o que valora o seu goberno os espazos verdes. Sabemos o que valoran os seus gobernos os espazos verdes, posto que vemos que canto espacio... Vai constar en acta, estea tranquila, constará en acta. Vemos o que valoran vostedes os espazos verdes. Vostede dice, defenderemos o Ulla sempre. Sí, como defenden os espazos verdes municipais que acaban todos con grava por riba. Estamos de acordo. Vostede esa é a defensa do verde que ten. Despois... Non queren aparcamentos? Sigue. A realidade é que se vendía unha cousa e ao final resulta ser outra. E vostedes o que propoñen como avance son métodos que están totalmente obsoletos e que destruen o país a longo plazo, como é a minería e estropear os ríos. Eso quedou en outro tempo, non é o que hai hoxe en día. Por que non traen a Galiza industria con valor engadido? Cantos chips se fabrican aquí? Canta industria tecnolóxica temos que non temos nin o email municipal no noso idioma? Por favor, invirtamos en cousas de gran valor engadido. E pouco máis lle vou a decir, porque a verdade é que dixo un montón de cousas que bueno, nin siquiera compensa, a verdade. PSCT? A mí sí que me está parecendo interesante, moi interesante, además, este debate, como está indo, porque que ven que se traiga a Mariña, por fin, volve a Alcoa sobre o debate, un lugar que coñezo moi ben, porque, como sabedes, vivín ali 15 anos da miña vida, en San Cibrao. E entón o que vivimos, as persoas que vivimos desa industria moitos anos, pois foi un pouco o que vai pasar agora en Palas, non? Véndenos o progreso, isto poñámonos nos 80, bueno, 70, finais dos 70, agora estamos no 2025, o discurso é igual, podería ser, pero plasmar palabra por palabra. E o progreso, entón veñen máquinas, entón é verdade que ao principio veñen moitas empresas que lle chamábamos nos empresas de exteriores, non? Que son as que veñen a montar Alcoa, logo consolidase Alcoa, era pública, logo privatízase, cambianse as condicións de traballo e en un determinado momento que no que estamos agora esgótase. É dicir, que nós estamos abrindo un proxecto en Palas que sabemos que é pan para hoxe, pero vai ser moita fame para mañán, que é o que está pasando agora na Mariña. Por eso vostede leu infinidad, e xa lle digo eu que van a concordar todos os alcaldes de todas as cores da Mariña porque teñen un problema moi grande que é o peche de Alcoa, porque toda a Mariña vive dunha forma ou subsidiariamente de Alcoa. E iso é o mismo que ven que se traiga aquí, exactamente o mismo que vai a pasar en Palas. E temos un problema coa balsa de Lodos Vermellos, exactamente igual que vamos a ter dentro de 25 anos, cando se peche Altri, un problema porque vamos a ter co agravante de que ali non é só a balsa, é que isto vai ser todo o río Ulla e toda unha ría que é a ría da Arousa. Entón, claro que os alcaldes da Mariña, da igual da cor que sexan, van a querer que se instale ali Altri. O que queren non é Altri, o que queren é suplir a enorme carencia que vai deixar o peche de Alcoa e que moitas familias estamos sufrindo xa, porque Alcoa xa empezou a desmantelarse. Ben, entón, a pregunta sería, tendo ese referente en primeira persoa no país, con tantísimos exemplos que nos pudieran poñer todos os concellos dende Viveiro ata Ribadeo, eso é o que queremos. Agora, instalar en Palas. Vamos a vender outra vez a película do progreso, de que sí, cando en realidad é unha pasteira. Entón, que ben que se traiga Alcoa ao debate, porque xustamente o que queremos queremos implantar este modelo en Palas. Queremos 20 anos de unha industria que nos vai a destrozar o río e un montón de empregos e un montón de empregos que pasaron de familia a familia na Ría da Arousa,
ou queremos outro modelo para o país? Eu, se me teño que posicionar, posiciónome antes, agora e seguramente que despois. Eu quero outro modelo para o país, porque además creo que é viable. Se Portugal foi quen de dicirlle que non, porque non quería ese modelo para o país, creo que Galiza tamén lle ten que dicir que non. Entón, este debate, se vai por aí, pois eu dígolle que non. Agora, se o debate é porque Altri foi debatido antes por outros partidos políticos sin ter que meterme un no allo, que eu non teño representación en este sentido no Parlamento galego. Eu creo, ou así entendimos todos os que seguíamos os medios de comunicación, que Altri chegou aquí vendéndose como unha planta de material textil feito a partir de fibra de celulosa. E con este fin é co que Altri vai conseguir os fondos Next Generation, porque de ninguna forma Europa lle vai dar a unha pasteira miles de euros cos fondos Next Generation. Entón, como todos entendéramos eso, eu entendo que o debate foi por aí. Cando Altri se desvelou e dixo, no, que eu uso a Liocel lo quero para os Next Generation, eu aquí veño o meu negocio, que é facer papel. Aí é que non xa temos experiencia, e aí cando dixemos, así non, porque non é o mismo facer Liocel a unha escala que se plantexou ao principio que facer o 10% ou 15% da tua produción de Liocel e o outro 80% ou 85% de pasta de papel. Entón, o debate, eu creo, e por aclarar a xente que non este moi metida, o debate foi ese. O debate foi ese. Unha vez que todos nos aclaramos, bueno, houve quen xa o rexeitou desde o principio, pero unha vez que todos nos aclaramos, penso que é maioritario o sentir de que non se quere outra pasteira. E máis podo lle garantir que eu fun a Palas, fun a Pontevea, fun a Pobra do Caramiñal, teño a sensación de que bastantes da xente que están ali son tamén votantes do PP. É dicir, o PP debería medir moi ben cando envalentona de que non sabemos nada, de que somos de la pancarta, un pouco denigrando cando a pancarta, as manifestacións, a folga, son dereitos que temos a cidadanía para reivindicalos e para, además, sentirnos en comunidade e sentirnos que estamos acompañados en esa loita. Tamén o PP saca as pancartas cando lle convén. Non saleme a palabra denigrar, non era, pero non denostaría as manifestacións porque constame que hai xente que votou o PP, que está moi afectada pola causa de Altri, que está protestando tamén. E creo que o PP, se un pouco intelixente, debería, en este caso, mirar polo país a longo prazo, non a 4 anos, a longo prazo e apostar pola productividade da Ría de Arousa. PSOE? Bueno, a estas horas creo que xa está casi todo dito e concordou en moitas cousas cos meus compañeiros tanto de PCXT como de BNG. Unha cousa sí que quero deixar moi clara e a deixamos clara en prácticamente todos os plenos. É dicir, excusou vostede ler noticias de alcaldes del PSOE de media España porque os socialistas de Teo temos un criterio propio e o noso criterio é a defensa do Concello de Teo. Por tanto, nos dá absolutamente igual o que diga o alcalde de Foz, o alcalde de 20.000 concellos que dixo vostede, vale? Dende o primeiro momento defendemos a loita contra Altri, formamos parte da primeira xuntanza que se fixo en Arzúa, en Melide, de concelleiros que rexeitábamos o proxecto Altri e aí seguiremos porque consideramos que perxudica gravemente e perxudicará a longo prazo ao noso concello. É que non hai máis que decir, pero redundo no mismo sempre, nos seguimos co que fan os demais. Os socialistas de Teo temos o noso criterio e a defensa do noso concello, independientemente do que digan os demais. Claro, pero fíjate, Maite, que a mí eso mismo é o que me pasa. Nos tenemos o noso criterio e ti te empeñas en veña coa Xunta de Galicia e volta pa aquí, volta pa lá. Cando deixes de facelo ti, deixaré de facelo eu. Eu só che digo que a verlo despois como explicamos o do Goberno Central. Non teño nada máis que dicir. Ninguno de vos, ninguno, me explicou por que ese cambio de criterio. Por lo tanto, entendo que o cambio de criterio foi a raíz de perder as eleccións. Non se explicou. Ti falas de aparcamentos verdes que cubrimos, porque piden os veciños, e que acabamos co medio ambiente. Hombre, a ver se intentamos non decir sandeces, porque evidentemente acabamos de votar a cesión a parcela e estaban pedindo os veciños precisamente aparcadeiros para aparcar. E a ti parecía che ben, e a mí, dende logo, como alcaldesa, tamén.
decides os presentades como adalides do medio ambiente. Falamos do comercio de proximidade, co que eu estou totalmente de acordo, e despois non nos importa mandar barcos con materia prima a Indonesia, que se transformen ali, traerlos outra aquí, outra vez, por exemplo, para Arteixo, para facer roupa. A ver se pensades que a roupa que levades se fixo aí al lado e todo o que traen dités. Claro que non. Esos son barcos que contaminan. Esas manifestaciones no mar, claro que contaminan tamén, pero a xente ten dereito a manifestarse, por suposto. Que eu che estou criticando da pancarta? No, eres libre. Que dices que te descalifico? No, vos mismos os descalificades. Eso é distinto. Alguno de vos veo a día, a leo, non sabemos do que estamos falando. Non sabemos do que estamos falando. Hai xente que cree que sí sabe do que está falando. Ese é o problema. Se sabía dende o primeiro momento, non interesa que lexa as noticias, sí, porque a xente ten que ter información. Non podemos ter borregos, a xente ten que ter información do que se pedía no Parlamento. O seu portavoz, non lle importan os alcaldes e o seu portavoz, home, vostede vai aos congresos, entendo que estará de acordo con elos. Que non se sabía que eran 2 fábricas. Xa soubo a ler esta que é o primeiro. A empresa lusa anunciou, PSOE, documento do Parlamento. A empresa lusa anunciou que o denominado Proxecto Gama estaría situado na localidade de Palas. Este proxecto supón a creación dunha planta para a elaboración de pasta soluble de papel, cunha capacidade para producir 200.000 toneladas ao ano, que se integrará parcialmente na produción de fibras textiles de orixen forestal, concretamente lioncel. Quero pensar que o Partido Socialista, aparte de presentar isto, sabe o que vota, sabe o que propoñe e lee os periódicos. Polo tanto, todo o mundo sabíamos que era 2 fábricas. Eu, de verdad, aínda non me explico absolutamente nada do que está pasando aquí agora mesmo. Despois, que si a Mariña sí, que a Mariña non, bueno, eso xa non vou entrar porque, bueno, efectivamente son cuestións de outro tipo. Pero aquí en Europa hemos votado todos os partidos que temos representación, é dicir, Bénega incluído, no ao plástico. Vamos a ir de cara ao papel e de cara ao cartón. Se non hai lioncel e se non hai pasta de polpa, non va a haber papel. Como iban a empapelar todo o concello, as marquesinas? Como iban a facer as pancartas? Imposible. Claro, é que dicimos unha cousa e resulta que é a contraria. Temos tamén que pensar, que facer un exercicio. Eu chamo a prudencia. Quedan os técnicos do goberno central. Teñen a pelota no seu tellado. Despois queda Europa. Xa temos a día declaración de impacto ambiental firmada por técnicos, non políticos. Técnicos. E eu pido un respeto para esa xente que están para a súa firma aí. Son profesionais. E xa os adelanto que moitos precisamente non son do PP. A balsa de lodos vermellos. Ahora o BNG está pidindo no Parlamento, está votando a favor de ampliación. Cando non a quería, a demonizaba. Finsa, Estelantis. Pero vamos a ver. Decides unha cousa e a los 5 minutos a contraria. Eu entendería que dixedes, mira, como realmente queremos que os vaya mal, vamos a votar en contra e punto. E que non venga a Galicia nada de traballo. Que vayamos todos a pintar pinturas rupestres a las cuevas, que volvamos a ir en caballo, lo que queirades. Pero non me vengáis con que non sabíais o que era, porque é mentira. É unha mentira. E non o digo eu, o din os papéis. O dato mata relato. Así de claro. E os recordo que eu vivo aquí, que teño unha filla, que teño unha familia. Eu non quero nada malo, por enriba de todo para Teo, pero para Galicia tampouco. A ver se es que tenemos que pensar que o resto do planeta está confundido. Sinceramente, se despois o goberno central di que non,
y Europa, que temos uno dos niveles máis restrictivos que tenemos en medio ambiente, di tamén que non, aí xa estamos falando de outra cousa. Pero de momento, con estos datos, eu digo que sí. Con estos datos. Podedes facer unha pancarta cando que irades. Nada máis, procedemos a... Creo que está todo bastante claro. Procedemos á votación da moción de urxencia. Votos a favor? 8 votos a favor. Votos en contra? 9 votos en contra. Por lo tanto, queda rexeitada. Pasamos ao segundo e último punto da orde do día. Rogos e preguntas. PSCT. Vale. A ver, por onde empezo? Bueno, vou a tratar de ser breve, porque a verdade é que levamos aquí moito tempo hoxe debatindo. E o que traigo agora é unha cuestión que me chega tamén, a verdade é que nin me enterara, porque, como digo, non teño redes sociais, por tanto, enterome a posteriori dos eventos. E hubo un evento que se celebrou por parte do Partido Popular no pabillón da Ramallosa. Entón, comentaron que algunhas persoas solicitaran para facer algún evento, creo que fora en concreto na Casa Común de Rarís e tamén no propio pabellón da Ramallosa, que foi denegado polo Concello de Teo con un criterio que eu creo que asumíamos todos, aínda que a mí me sorprendeu que vos asumirades ese criterio, que era o de non tomar bebidas alcohólicas nas casas comuns. ¿no? Me traslada isto unhas persoas que, bueno, que se encontraron con esta negativa. Eu ese criterio comparto, é dicir, lembrome ademais daquela frase da alcaldesa de devolver as chaves das casas comuns á cidadanía, que la fora moi mítica, que eu dicía, pois, nada, pois alá coa xestión, pero polo que vexo, pois non, aquí desde este goberno municipal foi trasladado que existe este criterio de non consumo de bebidas alcohólicas e con ese motivo se rexeitaron algunhas solicitudes de casa común e de pabellón. E claro, a mí logo que me chegan son fotos tamén as vin en unha prensa, fotos do evento do Partido Popular onde había pulpo, por suposto, todo o mundo sabe que non se pode tomar sen viño, e entón, claro, hai fotos desto, No, do pulpo no, do viño. Sí, hai... O problema era o viño, sí, e hai fotos do viño que, bueno, traslado que non sentaron ben, si eso é verdade, si realmente aquí se rexeitou algún... É dicir, si hai un criterio... Se hai un criterio do grupo de goberno de que se toma bebidas alcohólicas nas casas comuns, ese criterio, eu non estou de acordo, pero é o vosso criterio, estades gobernando agora. Se hai un criterio de non consumo de bebidas alcohólicas, que me parece razonable, dentro das casas comuns, pois eu creo que ten que respetar todo o mundo, a cidadanía que solicitamos as casas comuns, pero tamén os partidos políticos. Se hai un criterio de non ceder o pabellón Ezequiel Mosquera á cidadanía, pois hai que aclarar por que o Partido Popular sí que pode usar o pabellón Ezequiel Mosquera. Entón, isto é o que se me traslada a min. Eu, personalmente, nin coñezo ninguén do meu círculo cercano que o pedira, pero sí que se me traslada unha persoa que sí que o solicitou e non se lle concedeu. Descoñezo porque ao mellor é só para asociacións ou só para partidos políticos. Entón, creo que se empezamos a facer este tipo de eventos que non se viñan facendo, a verdade, en Teo, hai que aclarar os criterios, porque xerou este evento pois un certo desacougo. Bueno, pues tranquilidade de todo o mundo, non pasa nada. Creo recordar que se deu unha negativa a montar unha fiesta en Noitevella. Pode ser? Porque me falas da Casa Común de Rarís. Chegaronme, bueno, pois... O que se lles recomendou, e o que se lles dixo, é que non podía facer publicidade de que se iban a servir, corríxeme, Marga, se me equivoco, vender alcohol. É unha cuestión ben distinta. Que eu saiba, eso non é unha casa común, é un pabellón. Os pabellóns préstanse tanto que incluso se prestan a... Fai pouco tuvimos unha demostración, bueno, un campeonato de karate.
Nunca, que eu saiba, se non me correxides, ha habido unha negativa de pabellón a ninguén. E senón que a traían. O que se lle pode haber dito é, está ocupada. Se está ocupada, eso xa é outra cousa. Si ya hemos cedido a unas persoas ou a unha entidade o que sexa, o que non vamos a facer tampouco é quitar esa entidade para meter a outra. En eso estaremos de acordo, non? Sí, é obvio. No, eu o que entendín é que foi unha petición, ademais para celebrar un aniversario, é dicir, como quen, pois eu, que o pillei oza para celebrar un aniversario, pois que había unha persoa que pedira o pabellón Ezequiel Mosquera e que se lle negou, pois porque en ese espazo se consumían como cervexas ou o que fora. Que, bueno, obviamente, pois, cando alugas unha casa común tampouco se especifica... Petición, bueno, agora respostará mellor que estará máis encima do tema, pero este tipo de cuestións sabemos comentarlas, que saen a lo mellor un pouco do... Que eu saiba, non hai petición, que eu saiba, pero, bueno, resposta te mellor o concelleiro de área. Gracias. Boas noites. Eu sepa non houve ninguna petición do pabellón da Ramallosa. E despois, si, algunha asociación con determinadas condicións se prestou, por exemplo, o pabellón de Calo. Vale, aí sempre dicimos que non haxa venda de alcohol. Sabes, que non fagan aí, pois que poñan un bar para vender, para esa asociación, pois sacar uns cartos. Eso é o que nós non queremos que se faga. E normalmente tamén todas as comidas que se fagan fora do pabellón, para que non haxa nin bombonas de butano, nin cousas destas que poden facer un conflito, que exploten ou calquer cousa destas. Vale, pois está ben a aclaración entón, porque agora xa máis ou menos afinamos o criterio. Outra cuestión que eu creo que é importante para todos, eu se non lembro mal, cando se deixara pedido aquel paso de peóns que estaba pedido pero non executado, estaba a resposta da Xunta hasta onde eu seguín ese proceso. Este paso de peóns de aquí, da Ramallosa, ese paso de peóns estaba pedido, a Xunta xa respostara antes de me ir eu, onde dicía que daba, digamos, accedía a que se executara ese paso de peóns, pero que non o iba a pagar a Xunta, que o tiña que pagar o Concello. Aí é onde me quedei eu nese proceso. Eu creo recordar, ou xuraría, que iba pedido tamén con un semáforo. Independentemente de se hai semáforo ou non, eu creo que deberamos tomar unha decisión e, además, creo que esa decisión pódese facer con consulta pública, porque eu creo que non está, bueno, o mellor técnicos da Xunta, onde debera ir o semáforo, pero eu creo que ou ben neste ou ben no de abaixo debera ir un semáforo. Personalmente creo que en frente do cole. Unha pregunta importante. Descoñecía que vos houberas pedido o semáforo. De feito, é unha petición nosa por rexistro tamén, donde nos dá un ok, donde pagamos nos o semáforo. O semáforo vais implantar xusto no paso de peóns do Concello. Está en obra agora mesmo. Pero non sabía, como está outra obra da Beira Rúa, pensei que se continuaba. Non me fixei que era... No. É dicir, entón, aquí vai haber un semáforo. Aí vai haber un semáforo. E abaixo no dos nenos non. Hombre, vamos a ver. Pois creo que... Eu personalmente... É un tramo tan pequeno? Creo que... Non, xa sei, ou nun ou noutro. Creo que unha consulta pública... Pero por eso te digo, volvemos ao criterio que hemos seguido e para lo que hemos pedido permiso. Ali onde o colexio xusto hemos feito un paso de peóns e hemos anulado o anterior porque entendíamos que era máis práctico, xa baixan directamente por esas escaleras, acceden ao centro, por eso se cambiou a ubicación. Te das conta do que che digo? Vale. E este de aquí, que nos asumimos ese pago do semáforo, que se está levando ahora a cabo tras unha petición, eu descoñecía que o había despedido e que habían contestado que sí. Nos volvimos a cursarla, se es que a mandachedes vos, nos respostaron que sí, pero que dende logo que que é así, ademais, que o coste asumíamos nós. Eu non sei de onde te sacas eso de que paga a Xunta. Nós non pedíramos pa aquí. Nós, cando pedíramos o cambio de paso de peóns para enfrente da entrada do cole, xa iba esa petición con un semáforo. E a Xunta respostara que sí, que accedían ao cambio, sempre cando o custe fora propio, ¿no? Como entendo que... Pois é o mismo. Vale. O único que nós, perdona que te aclarese, se non te importa, hemos pedido o mesmo, solo que aquí, porque fai unha doble función. Dá paso aos cidadáns que veñen ao Concello
e a urbanización que está detrás, que vive bastante xente, como ti ben sabes, e que os nenos poden cruzar aí. De feito, eu todas as mañanas me cruzo con moitísimos e cruzan máis en ese paso que no da baixo. Eso é unha observancia que che podo dicir porque non me conta ninguén. O vexo eu a diario. A diario. Vale, entón igual no de abaixo sí que había que poñer algún sinal porque quedou ali, como además agora se quitou aquel badencillo que había no medio, pois algún sinal, non sei, de zona escolar ou... Pero vaiche respostar agora a concelleira de área sobre estas cuestións. Sí, estamos pendentes de poñer, de feito, bueno, houbo aí unha serie de situacións tamén cos veciños dos edificios e como as familias seguían aparcando pois, no carril de incorporación, na vía de servicio. Entón, bueno, ainda estivemos tratando eso, igual que se vai a dar máis luminosidade, porque houve un problema coas farolas e teñen que repararse, aparte de volver a colocalas, que era o que faltaba. Bueno, xa estou tamén en contacto co concelleiro responsable do tema da iluminación e estamos neso. Entón, sí que se vai intentar mellorar o que é toda a seguridade viaria deste tramo, e por iso tamén o do semáforo neste paso de peóns, que é bastante máis usado por cidadáns máis al lado do centro escolar, e no que xa ten habido algún accidente, e que ademais é o paso de peóns que consta xusto co cambio de rasante. Entón, poñer un semáforo no seguinte que ves de cambio de rasante podía chegar a ser incluso máis perigoso ou non ter efecto ningún. Alguna cuestión máis, María? Sí, bueno, está ben, quero dicir, en calquera dos dous se precisa, descoñecía as especificacións técnicas, sí. Con respecto ao que comenta María, fomos alertadas as familias da Ramallosa de que pues, non podemos aparcar no carril de incorporación, como parece lóxico, ¿no? Porque para eso é un carril de incorporación, e vémonos abocadas agora a aparcar nun establecemento privado, que además, bueno, certas persoas me trasladaron que os arranxos que foran tamén feitos polo Concello, xa se fora así sería tremendo, pero bueno. Moito cuidado co que afirmamos. Moito cuidado. Estás falando da Santa Sede que veu aquí o AMPA a pedirnos que si podíamos mediar e falar co responsable, co propietario. Falamos con el de boa fe e aí non hai ningún arranxo, de ningún tipo. Vale, pero en calquera caso, vémonos abocadas a aparcar nun establecemento privado que non é o idóneo, é dicir... Pero mire, que solución buscaste ti en 16 anos? Porque isto non é de agora. Entón, a mí me gustaría saber... Xa que pedimos, xa que dicimos cousas que eu tamén as entendo e as comparto, eu polo menos, me mostrei, aínda que non é a miña función, porque iso tiñan que facerlo dende o centro ou a asociación de... Eu, por intentar axudar, fago que sexa. Non me doen prendas. Además, a quen sexa. Non miro ni colores, ni carnés, ni absolutamente nada. Son coñecida por eso, ademais. Conseguimos unha boa... Vamos a ver, eu considero que unha boa... Esa sí que é unha boa xestión, porque nin custa cartos e os pais poden aparcar tranquilamente e ir a buscar ao fillo ou facer o que teñan que facer tranquilísimamente. Anteriormente xa había eses problemas de moi puntuais, as queixas non eran de un bloque de veciños, eran unhas queixas tremendamente puntuais e intentouse atallar explicándolle ao veciño que é un momento moi puntual que é o que eu veño a propoñer. Existen estes problemas de aparcadoiros en casi todos os centros urbanos, bueno, neste caso é pola parte de arriba da Ramallosa, por abaixo teríamos que falar de outro, pero hai moitas formas de solucionalo. Santiago de Compostela non o vou a poñer porque obviamente se non o va a desfacer xa solo pola cor política do Concello, pero eles puxeron esas paradas de bico e vai. Realmente o problema é tremendamente puntual. Estamos falando de 15 minutos ao día que pode haber aí o atasco. É dicir, eu creo que está ben esa xestión, a determinadas familias non nos é cómodo aparcar nun establecemento privado de arriba ou de abaixo, da igual do que sexa, e estamos agora mesmo abocadas a iso, e non supón tanto problema acotar esta área durante un determinado momento do día solamente para deixar o neno e marchar, porque ninguén se queda aí máis de 40 segundos. É que é literal, abrir a porta e sair. Creo que che faltan datos. Eso pediron ahora a resposta a María.
Eso pediron os veciños, concretamente, porque poderían sustentar, bueno, accidentes. A ver, a lei temos que respetarla todos. Que non é a mellor ubicación? Non. Que facemos o que podemos? Hombre, máis que tal. E non me volvas a decir esta sandez de que, claro, non poño Santiago porque senón igual, por cor político, son unha persoa, además coñecida por eso, que si alguén fai algo ben, xa se esa goberno central, xa se esa o BNG, xa se esa, bueno, ti queres o mismo que o BNG, eu o vou a poñer en valor, non teño ningún problema, ninguno. Polo tanto, por favor, evita ese tipo de frasecillas que ti pensas que o estás facendo, bueno, é respetable en calquera caso, pero bueno, non me atribúes a ese tipo de cuestións. Gracias. María, contesta, por favor. Sí, a ver, o tema dese carril de servicio ou carril de incorporación é que ao final non se trata de algo tan puntual, porque se logo hai actividades pola tarde, volve a pasar o mesmo. Se a hora de recollida da tarde, tamén pasa o mesmo. Entón, eu creo que despois de pedir un cambio de paso de peóns para que quedase máis á altura da entrada e saída do centro, por onde se fai a recollida e a entrada, e de que estamos pedindo todos unha maior seguridade vial, que ocupemos un carril de incorporación que lle afecta non só aos veciños de todos eses bloques que están aí e que todos coñecemos, e que veu o presidente da comunidade a falar comigo e que fun coa policía local para coñecer o problema ali in situ e ver como podíamos solucionalo, afecta tamén ao autobús, que se ven á parada para volver a incorporarse ao carril central, ten que usar ese carril de incorporación. E a maioría de veces, en determinados puntos ao longo do día, está ocupado. E logo, se nos vamos ás normas de tráfico, estarían incumprindo, porque é que non se pode nin estacionar, nin parar. O carril de incorporación ten que estar continuamente vacío para o seu uso. Entón, se estamos mirando pola seguridade viaria, o que me estás pedindo é que incumpra as normas de tráfico. E como comprenderás, non o vou a facer. Estou intentando mellorar a accesibilidade do colexio. Creo que se está conseguindo, ofertouselle ás familias un lugar onde puderan aparcar, que teñen un paso de peóns directo á entrada. Estamos mirando de poder mellorar incluso os carriles de acceso ao centro escolar, porque dende a entrada na rotonda, cara ao centro e cara a Chaves, pois tamén están un pouco complicados o que é a entrada e saída do centro. E logo atendendo tamén as demandas do resto dos veciños que temos que convivir todos. Entón, realmente, pedir que se pare no carril de incorporación creo que non é unha solución, porque ao final non son os 2 minutos de parada. Alguna cuestión máis? Vale, no, o que pido é que se valore, xa que estades dispostos a eso, a implantar este sistema de bico e vai, que serían unhas zonas, pode ser un pouco máis arriba do bus ou un pouco máis abaixo, acortando o carril de incorporación, que son de paradas moi breves. Este modelo, que tampouco é pionero en Santiago de Compostela, xa existe noutras cidades, eu creo que podería funcionar ben tanto arriba como abaixo. Outra cuestión que teño, por suposto, era porque se me quedou unha das cousas que veu a comunidade a pedirnos, por eso fun coa policía precisamente para ver o espazo, é que precisamente nesas paradas non só se facían no carril de incorporación, sino tamén no acceso aos edificios, montando incluso a acera. Teñen agora uns certos desperfectos que queren saber quen vai arranxarse, a comunidade ou as familias do colexio. E, ademais, houbo a causística de que tivo que vir unha ambulancia e polos coches aparcados na acera non puido acceder á entrada dos edificios. Entón foi como a gota que colmou o vaso e que viñeron ao Concello porque non vían solución só falando coas familias nin co que eles teñen pintado dentro do que é a súa zona privada. Entón, quería aclararche eso, que non descarto, evidentemente, que poidamos mirar ou valorar máis cousas, pero evidentemente aí a situación está complicada se non queremos infringir determinadas normas. Vale, grazas, María. Outra cousa que recordara no pleno pasado é que ali na Escola do Aido caeu unha antena e sigue colgando. Nada máis, simplemente porque vin esta semana. E, por último, queríamos saber unha actualización. Quería resposta. Sí, perdón. Co tema da antena, precisamente esta mañá falei con Cris da dirección do CRA, e máis, bueno, o meu compañero Gelucho, por si íbamos de electricistas ou mirábamos nos o tema, estábamos mirando se era
tema de retirala como pasou en Raxó, se é como para acondicionala ou se teñen que vir os da empresa porque pertence ao tema de internet, non eléctrico. Vale, grazas. Por último, quería saber como está o estado o tema da Escola de Cacheiras. Pois, resposta che ahora a concelleira, pero, bueno, por fin conseguimos o permiso da Diputación. Nos, en un día, o Concello contestou, porque despois teñen que pedir, a empresa ten que facer comunicación previa, é dicir, levaba solicitado, María, corríxeme se estou equivocada por parte da empresa, sabedes que ese trifásico non o pedía o Concello, pedía a empresa que facía a reforma integral. Levaba pedidos de xunio, pode ser? Non quero falar agora, non quero dicir unha data concreta, quero dicir. A Deputación, despois de unas largas e tediosas, pero por fin conseguimos que lle deran o ok, en un día respostamos e agora o van a executar, pero María sabe mellor os prazos. Perdón, é que non quería, estaba mirando a ver se tiña aquí exactamente o papel coas datas. Bueno, creo que foi en xullo, no mes de xullo, cando se lle estaba reclamando a Diputación porque faltaba autorización de dominio público para que logo a empresa puidese pedirnos a nós a comunicación de obra, comunicación previa para poder facer o soterramento do cableado todo. Pois xusto a semana pasada conseguimos que a Diputación enviase ese papel, a empresa solicitou, así yo comuniquei tanto a dirección para que informase os pais como a AMPA do CRA, e, se non me engano, a previsión que dou a empresa é comezar agora próximamente, non sei se na semana que ven. Creo que, de feito, xa foron a medir pola zona o que vai a ser o proxecto para facer a obra de soterramento do cableado. O que si aseguramos é que temos tanta prisa ou máis que os pais, porque como consecuencia deso, aquí todos sabemos que estamos pagando un aluguer. Entón, o inmueble ha quedado fantástico e canto antes vayan para aí, non temos ningún interés aquí en perpetuar esa estancia noutra ubicación. Vale, xa para rematar, grazas, simplemente quería dicir que, bueno, eu hoxe, ou así o vivín, houve moita confrontación neste pleno, como é lóxico, por eso estamos en partidos distintos e opinamos de xeito distinto, mas houve algún xesto cara a min que non me gustou por parte da alcaldesa, bueno, non o digo para que me pidas disculpas agora ni nada, simplemente fago unha reflexión en todos os espazos colectivos nos que estou e nos privados tamén. Gústame, independentemente das miñas ideas e de que eu son unha persoa, bueno, que son moi que me expreso con vehemencia, trato de tratar ben a todo o mundo e de non facer un mal xesto a ninguén e, bueno, quero que reflexionemos todos se hoxe estivo ben este exemplo que dimos a cidadanía de como nos estivemos falando con esta forma pasivo-agresiva que xa o trouxe máis veces esta forma aquí, pero además con un xesto que eu creo que debe ser revisado. Sí, pois eu recollo o guante e tamén moitas das cousas que se dixeron me pareceron moi desafortunadas, Invito tamén a reflexión a todos, eu tamén, se teño que entonar o mea culpa, tamén o fago, no fragor da batalla, é o que ten os debates, ti pedías debates, e aquí están os debates. Eso non quita que, bueno, que haberá que reflexionar, lóxicamente, e correxir o que non sea correcto por parte de todos. Porque tamén hai moitas cousas que, bueno, nesta ocasión as vou a deixar pasar, pero hai moitas cousas, non podemos confundirnos e dar determinadas afirmacións que logo poden ter consecuencias legais. Acordádevos que non somos diputados, que non temos inmunidade parlamentaria. Alguna cuestión máis, María? E, igualmente, o que che parecerá mal, dentro de as posicións que son distintas e que hai que respetalas, e así espero que se respeten. Se algo che pareceu mal, pídoche disculpas, non teño ningún problema. Foi cando me fixeches a puñeta, Lucía, eso non me gustou.
E non creo que deberas Estaba facer. deseando dicirlo, sí, bueno, se me escapou porque es que es tanta... Perfecto. Eso del pulpo foi, madre mía. Ben, perfecto, por eso traigo aquí. Penso que temos que dar un exemplo á cidadanía de como hai que tratarse. A mí non me gustou que nos chamara de... Claro, bueno. E non pasa nada. Agradezo que digas disculpas públicamente. Se eu tivera feito, tamén as pediría, que como hai que tratarse. Efectivamente, totalmente. Invito a esa reflexión por parte de todos, e sobre todo determinadas acusacións e tal, bueno, hai que palparse un pouco a roupa. Vénega, por favor. Ben, boa noite. Pois nada, pola miña parte un rogo moi breve. Tamén sobre seguridade viaria, que na zona da Ramallosa, xusto onde está a piscina ou o ximnasio, que varios dos pasos de peóns que están desgastados, despintados, e nada, pedíannos... Onde, perdón, non escoitei? Onde a piscina ou o ximnasio. Vale, Na Ramallosa, sí, aquí. A municipal. Sí. Vale, pois que varios pasos de peóns están bastante desgastados, entón o que queríamos era solicitar que se pintasen, porque ao final pois pasa moitísima xente por aí. É xunto. E que hai un de 13 ben pintado. Dice na carretera general? No, dentro. No interior. Eso xa é noso. Pero non sei se está recepcionado. Es que aí con esa urbanización hai unha casuística moi rara. Sabedes que hubo varios contratistas, que, bueno, eso entrou en quiebra, non se trata de, oye, son cosas que pasan e tal, que hubo incluso hasta ocupas, que desmantelaron todos os chalés, estamos vendo a ver se algún inversor quere esas propiedades máis do Sareb, resulta que a plaza non está recepcionada como municipal, non sei se estaba ao tanto desto. Sí, que toda a obra en general non está recepcionada, entón... Esa concretamente non está, outras sí que están. Entón, bueno, vamos a mirarlo, bueno, a ver se podemos acollernos a algo para... Porque, bueno, ao final a seguridade é o que nos importa, pero sin pillarnos as mans. Vale, grazas. Ahora continúa, Óscar, xa. Como agora? Ah, perdón. Boa noite. Bueno, o meu tamén é moi breve. E é que na estrada que vai desde en Bamonde, que vai desde o número 15 hasta Reboredo, hai unha zona ali que está bastante chea de verdín, de caíron follaxe de piñeiros e demais que fan que este o firme bastante esvaradío, e era importante ir darlle ali un ollo e revisar a ver, porque aquilo sí que realmente pues, é perigoso tamén para a conducción, sobre todo para a conducción. Barrela, verdad? Barrela. O que nos faltaba. No, digo polos accidentes, porque hai moitísimos, Fai poucos, este fin de semana se estampou unha señora contra un poste. Non o digo, o sea, que verdade. Alguna cuestión máis? PSOE, por favor. Bueno, ben, xa a estas horas eu tamén vou a resumir, pero hai dúas cousas que me pediron que tocara. Me comentan que hai un levantamento de asfalto na Pedreira, a altura do número 39, esta carretera que non hai moito que está asfaltada. Parece ser que por diante da empresa de Iglesias Mera ou da nave que teñen ali, algo se lle conectou, abriuse a carretera, quedou mal pechada e entonces fai como un badén pero para baixo. Volveuse a abrir e volveu a quedar aínda peor pechada. Eu pasei co coche este día e realmente se dá un salto pero para baixo. E encima está blando o que puseron, xa está posto hai bastante tempo. Pero bueno, eu rogaría a todos, e porque está a ver, isto non son cuestións políticas, son cuestións, oye, de axuda á ciudadanía e demais. Se queredes vender o tema, oye, mira, eu vou a trasladar eu e co arranxen, eu non teño ningún inconvinte, pero non deixedes, non esperedes ao pleno, é mellor canto antes o digades para intentar solucionarlo, non por outra cousa o digo, vamos. En este caso me chegou hai poucos días. Que non é unha farola, quero dicir. Sí, e hai outra cousa máis, e é que na zona de Calo, na recta da gasolinera, a xente se me está queixando de que hai problemas importantes de aparcamento. Están saturadísimos e piden unha zona que se poda facer aparcamento como de proximidade, vale? Para que... Na Casalonga, Maite, non? Na Casalonga mismo. Pero esa é unha carretera nacional. É unha carretera nacional. Eso é do Estado, eso hai que trasladarlo ao Estado. É verdad que había unha carencia moi grande de aparcamento. Si, hai unha carencia de A aparcamento. ver, que eu sei no perfectamente. Pois si hai que trasladarlo ao Estado ou a trasladamos. O trasladamos sin ningún problema. Trasladamos o a que quen pasa é faga que a mí non me falta, volveron a dicir, tamén lle trasladé as pantallas do ADIF e todo o que sexe, porque, a ver, somos administracións que temos que complementarnos, estamos condenadas a entendernos. Por cierto, ahora que o dis, as pantallas do ADIF puxeron as pantallas oscuras.
No, hai 3 pantallas colocadas. E ese proxecto non o podo desvelar, porque hai que ter tamén lealtade institucional, si está modificado. Que eso era unha cousa do Ministerio, que eu cando os chamei e falei con eles, sinceramente, pensei que iba a ter pouco éxito, pero os técnicos, porque eu con quen falei foi cos técnicos, aparte de mandar ao responsable político e ao ministro a carta, de solicitude, de modificación, o sea, de anulación, que eu sei que a lei hai que cumplirla, son a maior interesada en que se cumpra, e que moitas veces queremos cousas que non se poden facer, pero modificar o proxecto, que era o que se pedía e que atenderan eso, non o quero desvelar agora, pero en breve creo que poderé facer un anuncio. Nos fixedes no que está. Sei que se vai a modificar en máis sitios ou que xa se ten modificado, por tanto, espero que aquí... Pero eu estou falando de Teo, sou unha alcaldesa de Teo, sei que en Laraño tamén os veciños o consiguieron, porque ninguén lles atendeu, dito polos veciños, eu non teño ni idea, as cousas como son. Eu aí non vou entrar, que non é o meu territorio, me alegro por eles, dende logo. Nada, pola miña parte rematei ahora. Óscar, Mons. Pablo. Ai, ya, pero que era das 11 de la noche. Sí. Bueno, esta vez unha, e prometo que unha sola, vale? Entonces, aquí aguantamos. No, sí, lo sei, no. A ver, que comprobada a cantidade de desperfectos que ten o césped do campo de fútbol de Calo, queríamos saber que tipo de actuacións estades facendo a corto plazo e que tipo de actuacións vades a facer a largo plazo para que poidan xogarse o ano que ven. Mire, que en contacto contigo, porque nós estamos en contacto coa directiva, saben exactamente, ahora respostará o concelleiro de área, saben exactamente todo o que fixemos, porque cando chegamos serás coñecedora de que había unas calvas impresionantes, que a empresa que se contratou ese césped non se lle pide un aval, descoñezo o porqué, pero agora non hai de onde tirar e todas as reformas que fixemos as estamos aboando. Por eso, que en contacto contigo? Non digas o nome, me refiro a un vecino, un usuario, alguén da directiva... Pois un usuario moi usuario, digámoslo así. Pero bueno, quero dicir que a todo isto nos gustaría... No, claro. Porque decir que nos gustaría sabelo como partido. Quero dicir, lógicamente, eu si sei que se están facendo algunhas actuacións e tal, pero bueno, gustaríanos sabelo, a nivel partido sería interesante tamén. Claro. Palucho, por favor. Bueno, a corto plazo, como xa ti sabes que estás ali moitas veces no campo, pois todos esos desperfectos que aparecen estamos intentando modificar con trozos pequenos de césped que non está utilizado, que normalmente as empresas tiñan que deixar uns cepes grandes para poder facer esas actuacións. Esta empresa, neste caso, non o fixo. Entonces, pois, bueno, todo isto que está aparecendo, estámoslo facendo. Pero tamén, xa que faz esa pregunta, este campo remodelouse no 2019. Veu o COVID, empezouse a utilizar no 2021. Un campo destas características, o normal é que teña unha vida de 14 ou 15 anos con facer un mantenimento de peinado todo isto. Levamos 4 anos utilizando e prácticamente non llevemos solución porque perde a erva dunha maneira impresionante. É dicir, que hai que volver a facer novo. Esta obra costou 314.000 euros, a remodelación que se fixo. É que van 4 anos, é que, como dixo Lucía, nin hai empresa, nin temos fianza, nin temos nada. Ao final, vamos a ter que volver a solucionarlo da maneira que sea, que vai haber que poñelo todo novo, porque isto podemos a mellor aguantalo medio ano, un ano, dentro de facendo estas reparacións puntuais, pero o césped que se puxo, por técnicos que me falei con eles, é de moi mala calidad para o coste que tuvo. Esa é a realidade. Vale, entonces a vosa idea a largo plazo é volver a cambiarlo enteiro? Eso teremos que estudiar, sabes? A ver, temos que valorarlo porque, primeiro, tenemos bastantes máis campos en Teo e temos que atenderlos a todos. Por suposto, a SR, estamos aí, creo que non hemos demostrado, igual que con eles, que con outros. Despois tamén teñen unha reforma integral que hemos pedido o proxecto e que estou intentando levar a cabo, que espero que sexa nesta legislatura, dos vestuarios. Entón, claro, todo íntegramente, imagínate que pensarían os demais.
Hai que dar un pouco, como facemos coas parroquias. Somos 13 parroquias e en todas actuamos. máis ou menos, pero hai que repartir en todas. O eso, xa me contarás. Vale, sí, eu estou totalmente de acordo. O único que digo é que si é certo que o campo está catastrófico, sabemos todos, casi, vale. Bueno, está mal, entonces eu digo, se non aguanta moitas máis temporadas, quero dicir, un planteamiento pode ser volver a poñelo enteiro, novo, pregunto nada máis. É o que che digo, sí, pero a xestión trátase deso, de dar un pouco para todos. Unha cousa é predicar e outra dar trigo. Eso o entendemos. E a ver, aquí tenemos moitos campos de fútbol, somos afortunados, temos moitísimo talento, ademais eu como alcaldesa sempre presumo moito e espero que vos como corporación tamén, pero temos que dar un pouquiño a todos e estamos pendentes, xa che digo, non están desatendidos baixo ningún concepto. Que non é a situación ideal? Home, claro, ni la deles ni la de ninguén. Pero es que nos non levamos ni 2 anos aquí, que tampouco a xente se olvide deso. Bueno, non sei se respostei a túa... Alguna cuestión máis? Nada. Bueno, pois nada, moitas gracias a todos.